Bueno, boas noites a todos, a todas. Abrimos o que é este pleno ordinario do mes de outubro. O primer punto é a aprobación se procede da ata do pleno extraordinario do 27 de setembro. Se non hai nada que engadir ou suxerir, dámola aprobada por asentimento. O punto segundo corresponde a un acta, en este caso do pleno extraordinario do 21 de outubro, que ten que ver cas mesas electorais e non hai ningunha suxerencia, pois tamén a damos por aprobada. E o punto terceiro é o último pleno ordinario, o mes de setembro. Por lo tanto, tampouco, se non hai ningún tipo de suxerencia, pois dámolo por aprobado. O punto 4 son a determinación dos festivos locais do ano que entra, é dicir, do ano 20. Como saben, temos que proceder a determinar os dous festivos locais que este Concello pois ten que facer e simplemente pois decir que o que é a proposta da Alcaldía é a mesma que ven mantendo desde o acordo plenario no cual a Festa da Adorna pasou a ser festivo local e donde o Ejecutivo que presido sempre mantuvo o que é a proposta de Santa Eugenia. Eu teño que decir, porque seguramente hai expectativas de todo tipo, eu respeto absolutamente todas as opinións, creo que todas as opinións teñen, pois, posiblemente un pouco de razón no que é a súa pretensión como festivo local. Decir que en este Concello, desde o ano 80, pois, había o que é unha decisión plenaria, que era o martes de Carnaval, de Entroido, e o que era a festa de Santa Uxía. En aquel momento, o goberno que eu presidía tiña minoría, ninguén se dirixeu ao noso goberno para chegar ao que era un acordo de o que eran os festivos locales. Por lo tanto, en aquel momento se rachou o que eran os acordos tradicionales por este Concello. Pois posiblemente, sin aquel momento se hubiera pretendido chegar a un acordo con este grupo municipal, seguramente se hubiera chegado ao mesmo acordo que hoxe en día estou propoñendo, que é que a Festa da Adorna e o que é Santa Uxía foron os festivos locais. Recordarán que dixen en aquel momento, que foi a primeira votación que perdía, que ojalá todas as que perdera pois levaran ese sentimento que tiñan ese momento hacia o reconocimiento dunha festa pola que traballamos moito no seu tempo e pola que traballa moita xente en este outro. Pero aquela decisión sin contar co Concello foi a que rachou, digamos, unha tradición de moitos anos. Dito eso, eu sei que hai intereses de todo tipo, intereses desde quen defende martes de Carnaval polos beneficios que poda dar a un sector concreto a hostelería, en concreto a hostelería de Ribeira, lóxicamente aí non pondríamos englobar a todo o mundo, pero sí a hostelería de Ribeira. Hai outros sectores que falan de perxuicio ou non de que os festivos podan levar a 3 días seguidos donde pechen os comercios, sobre todo aqueles que se dedican a produtos perecederos, e, lóxicamente, o meu grupo pois se sabe desas inquietudes, sigue defendendo o acordo plenario de aquel momento e, sobre todo, defende un sentimento. É dicir, para nós creo que Ribeira e os ribeirenses teñen que ter un día propio. Ese día é o día da súa patrona, como ensalzan prácticamente todos os concellos de Galicia, independientemente de calquera outra consideración. Se fóramos directamente ao que máis nos pode beneficiar co voto, seguramente estamos representando aquela parte que non sei se ganaría ou non ganaría en esa loita. O que teño ben claro é que nós, se estamos no Concello, é para facer aquilo que fai pueblo, que fai pois sentimento, que fai Ribeira, e para nós o día da patrona é renunciable. Neste caso é Santa Uxía, como se tuviéramos outra patrona diferente, a Virxen do Carmen ou Santiago Apóstol, como ten Galicia. Pero temos unha patrona e nós pensamos que ese sentimento de ribeirenses que toda a vida tuvemos queda absolutamente garantizado con ese día, cousa que o resto dos días do ano non o poden facer. Así que esa é a nosa proposta e a partir de aí os grupos que deseen intervir poden facelo.
Señor Ferrón, usted quere a palabra? Non. Simplemente comunicar que a nosa opinión ao respecto. E, bueno, aquí se fala, eu non quero falar de cuestións de sentimentos, que son moi respetables de todo o mundo, e máis que a veces falando de sentimentos, pois nos poñemos emocionalmente intensos. Entón, nosotros o que, en Suma Ribeira, o que estamos é por apoiar que os festivos locais sexan o Día da Dorna e o martes de Entroido. Simplemente non teño máis que dicir polo de agora. Gracias. Gracias, señor Pérez. Ben, moitas grazas, señor alcalde. Boa noite. En primeiro lugar, señor alcalde, queremos, dende o bloque, pois, recriminarlle que este feito, que é un tema que vostede sabe que esperta interese entre a veciñanza do municipio, pois non se teña falado entre os diferentes grupos, se teña xerado este conflito, esta división que ano tras ano, pois, volven vostedes a traer ao pleno, a pesar de que non ten maioría absoluta. Sorpréndeme que diga que se está actuando de maneira unilateral e rompendo cun acordo histórico cando pois o Partido Popular, cando tiña maioría absoluta, nunca quixo consensuar outro tipo de festivos na nosa vila, non? Que diga agora que por aprobar aquel acordo plenario en 2015 pois se rechou con unha tradición, pois non estou de acordo, non? Dende o BNG, como sabe, presentamos unha emenda á proposta feita polo Goberno para determinar os festivos locais do 24 de xullo e do 12 de setembro, Día de Santa Uxía. A proposta do BNG entendemos que pasa por non discriminar ningunha festa e potenciar a Dorna e o Entroido, e tamén Santa Uxía, dándolle o festivo local as dúas primeiras e potenciando a programación e as actividades lúdicas para todas as idades na segunda fin de semana de setembro, no caso de Santa Uxía. A proposta que presentamos desde o BNG facilitaría, creemos, a asistencia da veciñanza aos actos lúdicos, mentres que o Concello rendibilizaría moito máis os cartos públicos que se gastan na realización dos festexos. Non nos metemos nos actos religiosos, pois entendemos que o Día da Patroa debe realizarse cando a Igrexa o estime oportuno. Pois, como representantes públicos, creemos que debe existir unha separación efectiva e real entre as administracións públicas e a religión. Consideramos no BNG que no exercicio das nosas responsabilidades debemos respetar os sentimentos religiosos. Creo que así os facemos sempre. Mais tamén é preciso que miremos polo interese xeral da poboación e do sector comercial, hosteleiro, que sempre defendeu a festividade do martes de Entroido porque é unha festa de ampla participación social. A emenda que presentamos pretende restituir o histórico martes de Entroido que se veña celebrando e declarando festivo local dende 1985 e que foi tumbado no 2018 cos votos a favor do Partido Popular e do Partido Socialista. No bloque, creemos que debería seguir celebrándose por tradición e por ser referencia comarcal o martes de Entroido, pois supoñía uns ingresos vitais para o comercio e a hostelería local. E tamén, desde o punto de vista social, é moi importante o participar nela, neste festexo do Entroido, asociacións e persoas de todo tipo, coas murgas, os disfraces, os desfiles, etc. É por iso polo que propoñemos esta emenda, non para discriminar ningún tipo de festexo, senón polo que dicía ao principio, para relanzar e potenciar os tres. Vaya por diante que no BNG non queremos discriminar ningún tipo de festa, faltaría máis. Só queremos que sexa planificado e realizado estes festexos da maneira na que mellor poida participar a veciñanza de Ribeira. E vostede falaba de que Ribeira e os ribeirenses necesitan unha festa da que sentirse orgullosos. Eu penso que xa a teñen. Unha festa de interese turístico, unha festa que move miles e miles de persoas e que, polo tanto, supón un motivo de orgullo e de situar a Ribeira no mapa. Esa festa xa existe. O que podemos é crear unha máis con Santa Uxía. Eu estou seguro de que se o Concello potencia as actividades na segunda fin de semana de setembro, se potenciaría moitísimo máis ese festexo que celebrando por días de semana, cando un festivo non é participado pola xente, creemos que se debe buscar outra alternativa, non? Así non lo fan saber tamén moitos veciños e veciñas. Como vostede di, cada opinión é lexítima, pero nós creemos que neste momento a maioría da corporación non está
situado de darlle o festivo á festa da patroa, sen que iso supoña un menosprezo, obviamente, deste festexo, non? Por iso lle propoñemos esta emenda na que desde o BNG queremos decretar como festivos locais o 25 de febreiro, martes de Entroido, e o 24 de xullo, o día da festa da Adorna. Mais nada e moitas grazas. Gracias, señor Pérez Barral. Señor Vil. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos. Bueno, a proposta do Partido Socialista. O martes de Carnaval é a festa tradicional galega por antonomasia. Incluso na época da ditadura estaba prohibida, o pobo de Ribeira salía á calle vestido de choqueiros, desafiando a prohibición e facendo a festa, con bailes populares e incluso con bailes en sociedades. Un dos eventos máis importantes do ano. Sempre foi un referente de Ribeira no aspecto do carnaval e consideramos que debe de ser un impulso para a hostelería de Ribeira. O Día da Adorna é unha reclamación largamente desexada por un colectivo importante dos nosos concidadáns e conseguida e refrendada en acordo plenario pola Corporación Municipal. O Día de Santa Uxía é unha celebración religiosa da parroquia católica correspondente ao centro do núcleo do municipio e que, como tal, debe celebrarse en ese entorno. O Partido Socialista é un partido laico e cree e desexa firmemente un Estado aconfesional. Creemos que a religión que cada un profese pertenece ao ámbito do privado e que, por tanto, debe celebrarse en ese ámbito sin necesidade de impoñer a outras religións ou a mesma a falta das mesmas un día concreto. Xa que a religión católica ten as súas festas consignadas no calendario, como son Reixes, Semana Santa, Nadal, desta maneira creemos máis que suficiente que así sexa. Polo tanto, debemos apoiar unhas festas que integren a maioría dos habitantes deste concello, que cada día que pasa se volve máis multicultural e que desexamos que integre de maneira positiva e sin discriminacións a todos os seus habitantes, sin distinción de credo, raza ou orientación sexual. É por iso que votaremos en contra da proposta do Partido Popular e a favor da emenda proposta polo BNG, co que non sempre estamos de acordo, pero sí en esta ocasión. Non sin antes discrepar coa explicación de motivos esgrimida anteriormente por razóns obvias. Nós non tumbamos a ninguén no ano 2018, que busque responsables noutras siglas. Moitas gracias. Señor Mariño, ten a palabra. Señor alcalde, muchas gracias. Un año más traemos a este pleno, como no puede ser de otra manera, el tema de los festivos, un tema sumamente complicado. Nosotros no vamos a entrar en una guerra de cuál es el festivo más adecuado o menos adecuado. Nosotros tenemos muy claro, nuestra postura del Partido Barbanza Independiente, que el martes de Carnaval tiene que ser festivo. Consideramos que ha sido un gran error el año pasado suprimirlo y a nivel económico no digamos. Consideramos que ha sido un grave error. Nosotros abogamos, como hemos dicho en más de una ocasión estos días atrás, por la recuperación del martes de Carnaval. Mire usted, señor alcalde, aunque esté mal decirlo, porque hablo en primera persona, yo soy un autónomo y sé que un día sin trabajar es un día sin ingresos y las nóminas, impuestos, etcétera, etcétera, hay que pagarlos igual. Y entiendo que el martes de Carnaval aquí hay mucha gente que económicamente le repercute muy positivamente. Creo y abogamos porque todas las partes deberían reunirse, sin excluir a nadie, en este tema. El Día de la Adorna puede gustar más, puede gustar menos, pero hay que reconocer que no tiene parangón. Le da un impulso importantísimo, enorme, a esta ciudad. Es cierto que este año va a ocurrir que van a ser 3 días consecutivos festivos. Bueno, yo abogo, y así me lo han trasladado también incluso gente del mercado municipal, porque igual que se han abierto en otras ocasiones, yo siendo concejal de mercados, se ha abierto el Día de la Inmaculada, se ha abierto muchos días festivos
en aquel momento a propuesta que le había hecho yo en aquel momento al señor alcalde y él la aceptaba, de esos días festivos también, cuando coincidía un festivo, de que se abriera el mercado municipal. Porque estoy seguro que algún hiper va a abrir cualquiera de esos tres. Por lo tanto, también darle la posibilidad, eso quedaría ahí en la mesa, de que el comercio, el tema de comestibles y todo eso se pudiese por lo menos el día 24 que abriesen por la mañana. Eso queda ahí. En la fiesta patronal de Santa Uxía, yo no voy a ser el que vaya a criticar nada. Yo espero, si Dios quiere, y estamos aquí, participar en todo lo que haya del Día de la Patrona. A nivel eclesiástico, y no es mi función meterme ahí, me puede gustar y no voy a entrar en esa profundidad, se han cambiado muchos días festivos. Hay grandes festivos dentro de la Iglesia que se han cambiado para el domingo y no ha pasado nada. La Iglesia ha cedido y a petición del gobierno de turno. También en muchas localidades se han trasladado los festivos locales al tercer domingo. Hoy tenemos ahí Pobra do Caramiñal, que caiga por donde caiga, el nazareno, guste a unos más o guste a unos menos, es, creo recordar, el tercer domingo, rompa por donde rompa. Y no entran en más disquisiciones ni problemas. Es bien cierto también que en las parroquias ese sentimiento de la patrona que existe aquí en el núcleo de Ribeira no existe. Yo si trasladásemos y si hiciésemos este referéndum en mi parroquia en Aguiño, estoy seguro que ganaría el Carmen por amplia mayoría. ¿Vale? Entonces, bueno, pues cada parroquia tiene el suyo, pero bueno, hay que elegir una fiesta para todo el municipio. Por lo tanto, teniendo en cuenta que este año Santa Uxía, este año cae en sábado, yo creo que deberíamos ser todos desde el gobierno municipal más flexibles en este momento, sobre todo pensando en todo el pequeño comercio, mucha gente en sus trabajos, y yo creo que deberíamos en este caso aprobar y apoyar la enmienda del Bloque Nacionalista Gallego, y no en plan decir, es que vamos a cargarnos el Día de la Patrona, no, con todo el cariño del mundo hacia y potenciando el Día de la Patrona como no podía ser de otra manera, pero yo creo que viendo un poco el sentir y las necesidades económicas y lo que cuesta subir y bajar persianas de muchos sitios, yo creo que por el bien de Ribeira, por el bien de las parroquias, el martes de Carnaval tiene que ser festivo. En las parroquias se vive muy bien el martes de Carnaval y la Adorna, como ustedes saben, hubo ya un acuerdo plenario, que es el día que ya no se tocaba. Por lo tanto, nosotros vamos a apoyar la enmienda del Bloque Nacionalista. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señor Doval. Gracias, señor alcalde. Boas noites. Máis que nunca, Ribeira precisa datas de exaltación que representen puntos de encontro para todos os cidadáns. E é a festividade de Santa Uxía que se conmemora o 12 de setembro. Máis alá do seu carácter religioso é quizás a única celebración do calendario que pode permitir esta unión. Isto é así porque a festividade que dá o nome ao noso concello. Opoñerse e excluir do calendario festivo esta celebración que goza dunha gran tradición só pode ter como obxectivo separar aos ribeirenses. Dende o Grupo Municipal do PP consideramos que en Ribeira temos que ter unha festividade potente e referente vinculada á figura dun patrón ou patroa, como se ten prácticamente en todos os povos de España e de Galicia. Non esquecemos que son moitos os povos que festexan e exaltan a figura do seu patrón ou patroa en toda Galicia. Sin ir máis leixos, aquí ao lado temos a Boiro, temos a Pobra e temos a Rianxo. E que eu sepa, aí non goberna o Partido Popular. Por iso queremos que Ribeira pide festivos o 12 de setembro, máis alá dos caprichos do calendario. E non esquecemos que vivimos nunha sociedade plural onde unha amplia maioría das persoas aceptan, respetan e conmemoran o feito religioso. Sacrificar a festividade de Santa Uxía que dá o nome ao pobo sería gobernar sen ter en conta a sensibilidade dunha gran parte da poboación. Señor Pérez, non se pode bogar e ciar á vez. Mais alá do seu carácter religioso, trátase
de confirmar unha traducción é un sentimento moi arraigado no pobo de Ribeira, dende sempre. E, ademais, é o que quere a maioría dos ribeirenses, xa que un pobo que non teña como festivo o Día da Patrona é un pobo sin identidade. Señor Vilas, non se trabucou usted o ano pasado, porque gracias ao seu apoio celebrouse como festivo o Día de Santa Uxía, que é o que queren a maioría dos veciños. Señor Mariño, recórdelle que membros do seu grupo sempre defenderon o Día de Santa Uxía como festivo, e usted mismo tamén. Estaba en outro partido, señor Cabal. E non vale a excusa de que defenden os intereses do comercio, hostelería e restauración. Dicho colectivo hai que defendelo todos os días, que é como fai este grupo de goberno, programando diversas actividades de carácter lúdico, culturales, para atraer viandantes ao noso concello. Dito isto, pedimos aos grupos que voten con nós os festivos locales como o 24 de xuno, Festa da Adorna, e o día 12 de setembro, a Festa de Santa Uxía. Gracias, señor alcalde. Gracias. Vamos a ver, un par de cuestións simplemente. É dicir, o feito de que o día de Ribeira, o día do sentimento de Ribeira, coincida co día da súa patrona, pode ter a súa importancia sentimental, pero non ten nada que ver con a confesional, con laico, con non sei que. O día da Hispanidade é o pilar e ninguén se atreveu a sacalo, señor Vilas. O día de Galicia é o día de Santiago e ninguén se atreveu a sacalo. Os políticos que se atreven a sacalo son aqueles que creen que hai días que políticamente lle convén máis. Non se atreven en Pontevedra, non se atreven en Santiago, non se atreven en outro lado. Aquí, volvo a repetir, había desde a mediados do ano 80, salvo cando coincidía en festivo algún de Santa Eugenia, que podía ser San Alberto, San Roque ou outro, sempre hubo un consenso que romperon vostedes traendo unha alternativa diferente sin falar coa maioría. E falando de Santiago, señor Mariño, aquel Santiago Matamoros debeu precisamente influir algo en vostedes para que non teñan pasado. De novo, o que votou vostedes, o que votou a señora Herminia durante tantos anos, e todo eso, ahora que poden darlle ao goberno na cabeza, ráchano. Alá vostede, ca súa conciencia, e ojalá esta decisión lle traiga moitos votos. Ha de ser bo pa usted, é eu que o vexa. Dito eso, por favor, a xente do público que escoita a todos os políticos, incluso os que lle podan caer mal ou regular, a todos, con respeto e en silencio. Dito eso, eu falei ca hostelería e lle ofrecín un plan a hostelería que podía chegar incluso aos 100.000 euros, porque se o problema da hostelería de Ribeira non é a súa formación, non é a súa inversión, non é a súa climatización, non é o ter insonorizado un local, é que un día ao ano, sea ou non sea festivo, mal vamos. Mal vamos, Porque este ano, que a París de Noia, polo que a mí me dixeron, foi un dos mellores días do ano, excluindo o que son festas de Ribeira da Adorna. Non, se la pongo outro día tamén. Por lo tanto, xa ve que non é tan indispensable que sea o martes de carnaval. Vostede mesmo o di. E, sobre todo, pa a hostelería, calquera outro día, porque a hostelería tamén a da guiño, se usted vota, seguramente a hostelería da guiño non dá votes porque o martes de carnaval sea festivo, verdad? Porque ten que pechar ás 10 da noite. Vale, dito eso, usted dixo aquí que como hai 3 días que van a estar pechados, usted daría un día para que pudera ser aberto, e dixo que lle importaba cal fora deles, que podía ser o viernes, que podía ser o sábado, que podía ser o domingo. Dito en outras palabras, usted o que está dicindo é que nós podemos nombrar festivo local, por exemplo, a Festa da Adorna, pero autorizar a que abra o mercado e autorizar a que abran outros comercios. Perdón, pero non os festivos locales, perdone usted. Perdone usted, por favor, señor Mariño, escoite que eu escoitei no a vostede, gustaronme moito as súas opinións, o que pasa que igual a usted non lle gustan tanto as miñas, vale? Usted está dicindo que o día da Adorna podan abrir, ou que podan abrir o día de Santiago, ou que podan abrir o domingo.
Eu lle digo unha cousa, como alcalde de Ribeira, despois ustedes din que son un prepotente, que son non sei que. Eu que son é unha persona clara que sempre digo que vou a facer e intento non engañar a ninguén. Eu lle digo a usted que estamos en este pleno como responsables do Concello de Ribeira para dar 2 festivos locales. E o que propón o meu grupo, un deles é a Festa da Adorna. E a Festa da Adorna ese día non vai abrir ninguén en este Concello ca autorización do Concello. Vale? Se usted está dicindo que abramos o Día de Galicia, o Día de Santiago, ou que abramos o domingo, mo di por escrito. Pero o que é o día que este Concello fai como festivo, non vai abrir ninguén. E se sale o día de Santa Eugenia, tampouco habrá mercadillo. Porque está moi ben poñer os días que queramos, pero a mí non se me ocurre pedirlle a Adorna que faga a festa o 25 de xullo. Porque se lle ocurre a vostedes que Santa Eugenia non sea o día que é? Alguén se lle atreve a decir ou consideran lógico que lle pidamos, porque o único que non podemos cambiar é que o martes de Carnaval sea lunes, o martes é martes. Pero, por certo, o martes de Carnaval, moito antes de que fora festivo ou sendo festivo, eu me acordo no Callejón, e cando se abrían aquí, estaba a tope. Agora o que é o martes de Carnaval non hai un alma, están o lunes. Por lo tanto, esas cousas van cambiando hábitos. E nós somos capaces de cambiar hábitos tamén si colabora o sector que ten que colaborar, que é a hostelería. É o mismo que temos martes de Carnaval, podemos ter o Carnaval pequeno ou outros. Por lo tanto, razóns hai abondo para que cada un defenda, se acabou e vamos a votar, para que cada un defenda o que quera defender. Eu fun claro e sempre vou a ser claro. Creo que Ribeira necesita un día de identidade propia e ese, por moito que queiramos, solo pode defender o que fai e dá o noso nome, que é o de Santa Uxía. Dito es... No Santoral, o día que celebramos aquí Santa Uxía non é o día de Santa Uxía. Precisamente é unha razón máis. É que podemos cambiarlo. Non, podeo cambiar, non. É o día que Santa Eugenia se celebrou históricamente en este Concello. Usted falou que Adorna para poñer o 25 de xullo? Usted falou co señor cura para poñer o 13 de agosto? Vale, eu... Pero ¿por qué no me respetan y dejan al señor alcalde hablar igual que yo le dejo a ustedes? Hombre, ya volvemos a la misma. Yo sí hablé con el señor cura. Yo no hablé con la Adorna para que cambie del 24 al 25, porque la Adorna es y será el día 24. Sí hablé. Y el señor cura también defiende lo que tiene que defender, que es a su parroquia, a sus feligreses y el sentimiento de todos ellos, diciendo que el día no se cambia porque sí. Porque es más fácil hacer fiesta el lunes de Carnaval o el viernes de Carnaval que no cambiar un sentimiento. Y ustedes lo que están haciendo es cambiar un sentimiento. Por lo tanto, lo que vamos a hacer es votar. Y a partir de aí, e non se me confundan, porque o ano pasado, o señor Vilas, xa que vostede falou, non se confundeu. Tiña xente que iba a votar outra cousa. E, polo tanto, para que a mí non me volvan a deixar de mentireiro ou de que intento engañar este pleno, que quede ben claro que como é unha proposta e a proposta é do goberno, o primeiro que se vai a votar é a proposta do goberno. É dicir, Santa Uxía e Adorna. E aí non hai equivocacións. Cada un sabe o que vamos a votar. Dito eso, votos a favor da proposta da alcaldía. 9. Votos en contra da proposta da alcaldía. 10. 9, non, falta 1, 9 e 11. E 11, sempre confundimos, é 11, efectivamente. 2 e 2, 11. Non sale adiante a proposta da alcaldía, votamos agora o que é martes de Carnaval e festa da Adorna, que é proposta do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor? Perdón. 11. Queda aprobada, que é a emenda do BNG de os festivos locales. Dito eso, pasamos ao que é o seguinte punto, que é a desmunicipalización da lonxa da Guiño. Como ben saben, en Ribeira renunciou ao monopolio do que é a súa lonxa cando, en aquel momento, pois estaba acordada a nova lonxa, que tiña que salir a concurso, e en aquel acordo plenario pois nos reservamos, digamos, a municipalización ou o monopolio todavía ca lonxa da Guiño. Eso está causando unha serie de problemas para o que é a cofradía da Guiño, basicamente que cando queren acceder a fondos europeos ou calquer outro tipo de fondos, tipo GALP, o primeiro que lle piden é un dereito de concesión ou un dereito, en este caso, que non poden acreditar como é
que teñan a concesión sobre esa lonxa. É por eso que a propia Cofradía de Aguiño é a que nos solicita pois que procedamos a este acordo, que este acordo basicamente, por resumir, necesita maioría absoluta, que tendría que ir ao que é unha exposición pública de un mes, que se non hai alegacións de forma automática, pois comunicaría o que é a Portos esa renuncia. Se o hai, teríamos que dilucidar o que son esas suxerencias ou que pudera haber en este período de exposición pública. A partir de aí o que se solicita é que, mentras tanto, a Xunta de Galicia, Portos de Galicia, autorice, como debe ser, a Cofradía de Aguiño a seguir prestando o servicio tal como ven facendo hasta ahora. Por lo tanto, a partir de aí se faculta ao alcalde o que consideren, pero volvo a repetir, é unha necesidade basicamente de un colectivo e de unha parroquia como é Aguiño, o feito de que podan xestionar, pero de o xeito que claramente poda axudales esa lonxa. A partir de aí, os grupos que deseen intervir, señor Ferrón, ten a Señor palabra. alcalde, Aguiño Carreira, a lonxa de Aguiño Carreira. A cofradía de Aguiño Carreira. No, é a lonxa de Aguiño. A cofradía, verdad, de Carreira e Aguiño. Vale, correcto, pero nos entendemos perfectamente todo o mundo. Pero de verdad que últimamente lle gusta a todos sacarlle colectiva de todo o que di o alcalde. Eu empezo xa a envidiar a outros concellos que dá gusto o seu pleno. E o noso que era exemplar, agora xa aparece a feira de Santiago os xoves. Así que, por favor, lle recordo a todo o mundo que se ciñan ao seu tempo, que se ciñan ao momento que teñen que falar e que fagan deste pleno que sempre foi, un lugar de respeto ao que lle toca a palabra. Señor Ferrón. Sí. Ben, aquí o que se nos formula con respecto a este tema, da información que teño agora, da información que Suma Ribeira conseguimos hasta agora, primeiro, creemos que isto supoño que o repetiremos en outras ocasións. Nosotros creemos que hai algunhas cuestións, como esta cuestión en concreto, que sería moi desexable que houbera un lugar de encontro, de falar entre distintos grupos políticos con información onde se pudieran plantexar distintas preguntas e interrogantes sobre este tema, porque é un tema sensible. Como tema sensible se require deste pleno que haxa unha maioría absoluta e non por maioría simple que isto se aprobe. E da maneira que se nos formula isto, na información que se nos dá, se nos di, si leo aquí literalmente, cando se mandou a proposta de ditamen para a Comisión Informativa, e di que previos os trames xurídicos procedentes que se proceda a desmunicipalización da prestación do servicio da lonxa con carácter de monopolio na lonxa de Aguiño, e agora intento subliñar que as miñas palabras o que vou ler, previamente a que pola Xunta de Galicia, a través do ente autonómico Portos de Galicia, se proceda á convocatoria do concurso correspondente. O sea, entendo, porque tampouco teño máis información, e entonces, salvo que se me convenza de mellor criterio, ao que procuro estar aberto en casi que todas as ocasións, porque todas sería ser moi perfecto, pois, vamos a ver, entón aquí parece que se fala de que, ou se fala, que por parte de Portos se proceda á convocatoria dun concurso. Entón, hai unha serie de dúbidas que, independientemente de que un igual por, non sei se por prexuicios sentimentales, ideolóxicos ou non sei que de tipo, igual a palabra desmunicipalización, pois a un non lle encanta, a nosa organización non lle gusta moito o que hai detrás desto, e que non cunda o exemplo para moitas cousas, de desmunicipalizar, pero deixado ese tema, que a mellor pode ser considerado como un chascarrillo verbal, pero sí que quería preguntar si se contempla ou se pode contemplar a posibilidade de que o resultado dese concurso, se vai convocar un concurso para o servicio de explotación, ese resultado dese concurso poida chegar a ser contrario aos intereses da Confradía de Aguiño. É dicir, que seguridade, se a situación que hai actualmente é legal, que seguridade se vai ter
de que en ese concurso, cando se concursa, se gaña ou se perde. E entón, xa digo, sin querer, porque eu creo que tamén é moi sano que todos e os aquí presentes e os cidadáns e todos nos demos conta de que, desde logo, quen fala agora, pois non ten ni maior entendimento por ser concelleiro que outras moitas persoas deste concello. Entón, con todas as dúbidas que se poden tamén expresar aquí públicamente, pero quería facer estas preguntas, non? Porque, claro, non é obrigado desmunicipalizar, ou é obrigado legalmente. E no caso de que nos mentemos a aventura, ou non será a aventura de desmunicipalizar, entón, realmente, cal vai ser ese resultado? Eu non o sei. Entonces, de principio, escoitarei espreitante as seguintes intervencións, que supoño que con criterios que, a mellor, con máis coñecemento do tema de que esta fala está esgrimindo aquí, pois que se convenza de outra cuestión. Pero ahora, de principio, quero dicir que o meu criterio, o noso criterio, é votar en contra desta proposta polas argumentacións que agora acabo de esgrimir, cos coñecementos os que a día de hoxe conseguimos chegar ou aclarar. Moitas gracias. Simplemente unha cuestión previa para que todos os grupos, como vexo que aquí hai un punto no que pode crear confusión ou, en todo caso, xa vexo que dúbidas, porque o que se traiga este punto aquí é simplemente porque o pide a propia cofradía de Aguiño. Sin embargo, si é verdad que nós facemos, digamos, ou prexuzgamos no que é a proposta da alcaldía nas mesmas condicións, en tanto en canto non se proceda a adjudicación do concurso correspondente. Eu pido, ou digo, de suprimir é simplemente que quede en canto non se proceda a adjudicación do servicio de explotación da mesma, porque eu entendo tamén que por autorización administrativa, lóxicamente, pode o levar a cofradía, pero en todo caso non hai precedentes de lonxas no que non leven as cofradías. Quero decir que, lóxicamente, quen é o sector e quen ten todas as posibilidades, incluso nun concurso, para leválo, no que non se primara única e exclusivamente o criterio económico, lóxicamente sempre vai a ser a cofradía, pero de todas formas, para evitar calquer tipo de problema que pudera dar o acordo plenario, eu diría suprimir o que é do concurso correspondiente pola adxudicación do servicio de explotación da mesma, porque iso claramente é a Xunta o que ten que facer. Dito iso, ten a palabra o señor Vázquez Gómez. Gracias, señor alcalde. Bueno, boas noites a todos. Bueno, señor alcalde, primeiro permítame que diga unha cousa. Vostede antes aquí, cando falou do tema da Dorna, referíase vostede á hostelería, e vamos, parece como se a hostelería tuvera moita culpa de que as festas e de que non lles vaya ben. Eu creo que a hostelería está nun momento moi complicado, está facendo un gran esforzo para manter moitos postos de traballo en este concello, están incluso reinventando. Vostede sabe que fan na Rúa do Sal actividades, que fan, en fin, os bares fan concertos, fan 40.000 cousas para subsistir. Está en un momento moi complicado. Tamén a verdade que hai cousas que mellorar. Pero, home, non me parece moi xusto que vostede diga que a hostelería, se é por un día, tal. É un día apenas fundamental. Me vai a ter que dar a oportunidade de ter que falar, porque no tema da Aguiño me está usted falando ahora, cando quera temos un pleno monográfico sobre a hostelería de Ribeira, o que lle propoñemos a hostelería o que pode mellorar, pero mentras tanto lle pido que fale do que ten que falar, se non me obliga a usted a falar as conversas que eu tuve con a hostelería precisamente polo día do festivo local. Simplemente dicir que nós debemos de axudarlles, e de feito a Escola Obradoiro que vai facer o Concello vai ser unha axuda importante. Bueno, con respecto ao tema da Aguiño, señor alcalde, a ver, nós temos a lonxa dunha maneira casi nominal, máis que outra cousa, porque ali non hai ningún empleado municipal que o saiba, non? Quen a leva son eles, o sea que nos figuramos, pero quen a leva son eles. Eu falei que a xente da cofradía, eles o que me din é que a eles as cousas van seguir exactamente igual. O que pasa que eso para eles é unha millora en unha serie de trámites administrativos para conseguir axudas da Unión Europea, da Consellería de Pesca, para facer unha reforma interior que, se non teñen que pasar polo intermediario do Concello, alongan os prazos e tal e cual. Entón, realmente, eu non sei se no catálogo de
servizos que ten que dar o Concello figuran as lonxas, pero isto é unha cousa que vende moi lonxe, e que, bueno, igual que estamos pensando que agora o servicio de Matadoiro non ten moita razón de ser, na lonxa de Aguiño tampouco ten moita razón de ser, que si quen leva todo, quenes están en ela, quenes traballan, quen a xerencian, é a cofradía, e se a cofradía o pide, pois, efectivamente, nós non temos problema ningún en que sea así. Por outra parte, estou de acordo co que dice vostede, que, efectivamente, é un trámite administrativo máis que un concurso. Entonces, pareceme ben ese cambio que fixo. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez Cobas. Señor Vila. Gracias, señor alcalde. Bueno, visto que non resulta indispensable o servicio da lonxa do Porto de Aguiño para a pervivencia do mismo, xa que a Confradía de Pescadores de Carreira de Aguiño está disposta a asumir dita xestión, non apreciamos inconvinte legal para a desmunicipalización do servicio. A lonxa de Aguiño evidencia unha falta de mantemento notoria a cuberta, a fachada, as baixantes, e a entidade, Cofradía de Pescadores de Carreira de Aguiño, ten en vistas acceder aos fondos FEMP e GAL para atender ditas carencias na infraestructura. Imos a votar a favor. Gracias. Gracias, señor Vilas. El señor González Regueira. Ten a palabra. Boas tardes, señor alcalde, boas tardes a todos. A lonxa de Aguiño xa fai 3 anos que está gestionada pola cofradía. Con unha particularidade, vense aquí a desmunicipalidade a lonxa para poder eles ter o dereito de poder chegar a ter a concesión por 50 anos, porque os anos van pasando. Ribeira tuvo, o ayuntamiento tuvo 4 ou 5 anos, e agora levan 3 anos a lonxa de Aguiño. Para todos nós, eu pido que seamos un pouco coherentes, cousa que non foi o ayuntamiento ca lonxa de Aguiño, porque ustedes non sei se sabrán que fai 15 días que ten luz. Señor alcalde, eu non sei se usted o sabe, porque hasta ahora estuveron con un compresor de luz a gasoil. No ano que estamos, por favor. Eso, que xa que o tiña o ayuntamiento, tiñan que dicir a Portos os servicios que ten que prestar, que pa eso cobra. É a culpa do ayuntamiento. Eu estou de acordo e pídovos a todos para que se adapte e que non salan siquiera a concurso. Nós podemos falar desde o ayuntamiento e cederlle directamente falando con Portos á cofradía. É máis, a cofradía ten un proxecto aí moi interesante para a lonxa de Aguiño. E para o turismo, incluso, porque quere habilitar para hacer venta de marisco e de visita de turismo. Se nós non apoiamos a esta xente, non sei quen vai apoiar, porque o que é o sector do mar, aquí por parte do ayuntamiento, cero patatero. En todo, quero dicir que tampouco estou de acordo, señor alcalde, con que non se lle poña, non quero dicir ir á guerra con Portos, pero poñerlle un pouquiño as pilas, porque o señor de Portos cobran o 2,4% de todas as ventas das lonxas. É insignificante o que se lle paga, pero a cofradía pagalle 2.000 euros ao ano. Se ustedes non saben, dixuño eu. Eu de acordo que é moi pouco, pero non ten por que pagar, porque se usted alquila un baixo e lle cobra 600 euros ou 1.000 euros, depois non lle pode cobrar un 1% da venta que faja ese baixo, por poñerlle un exemplo. Entonces, se o Portos cobra o 2,4, o alquiler, porque como un alquiler está cobrando 2 veces polo mismo. Entonces, habrá que dicir aos señores de Portos que, por favor, ustedes teñen dereito por lei ao 2,4, pero non cobrar o outro. E o noso grupo, eu principalmente como concejal do mar, vai a apoiar
a cofradía en todo o que faga falta, e máis a todos os mariñeiros, porque estamos non solamente ca cofradía ahora, non truxemos ahora ao pleno porque non queríamos poñelo por urgente, que para o próximo pleno este grupo vai a traer dos rederos que vayan á lonxa de Ribeira, porque hoxe, sin ir máis leixos, ca chuvia que caeu, estaban ali á chuvia. E dá unha vergonza que un ayuntamiento non axude a ter os rederos baixo cobijo de unha cousa que está ali rota, que están os drogaditos e que están ali vivindo sin fin. É feito todo unha merda de expresar a palabra. Moitas gracias. Gracias. Bueno, vamos a decirlle ao señor González unhas cuantas cousas. A primeira, o Concello non ten nada que ver ca lonxa de Aguiño, nin ten que darlle o servicio de luz. Si é verdad que sabe que precisamente o Concello e Portos, e sobre todo Portos con este alcalde, durante os últimos 4 anos non foron os mellores amigos. E non foron os mellores amigos porque Portos non se comportaba como Ribeira, con Ribeira como Ribeira se merecía e co esforzo que Ribeira facía con Portos. É verdad, eso. É verdad que Ribeira seguramente ten moito que ver con que Portos hubiera cambiado ao ser responsable. Porque o que estaba acontecendo con Ribeira dificilmente era defendible e o presidente da Xunta o sabía porque con el estuvemos solo para falar do tema da lonxa. Mire que non terá problemas de Ribeira. A falar do tema do sector de mar e portos. Dito eso, cambiouse o que é o presidente de Portos, xa tuvemos 2 conversas, xa visitou Ribeira e eu quero decir que o ambiente e sobre todo a actitude de Portos con Ribeira mudou totalmente. Non sei o que poderán facer ou non facer, pero xa empezaron a facer moitas cousas. O que vostede dixo da luz, pero que no Porto de Ribeira pasou exactamente o mismo, pero que en presupostos da Xunta non só van os pantaláns xa de artes menores tan necesarios en Ribeira, sino obras precisamente para garantizar que os redeiros puderan ir na lonxa. E máis, xa, tanto a responsable de Portos como a responsable da zona norte, Lorena Solana, me parece que é o apellido, eu sempre a conozco por Lorena, xa, desde o mes de agosto lle comunicou aos rederos que iban a ir para a lonxa vella. Pero non só eso, é que esta mesma semana aprobaron o que foi sacar todos o que eran as mamparas que dividían a lonxa que onde estaban aquela zona de frigorífico interior. Polo tanto, están dando pasos adiante importante para o que é solucionar ese problema. Así que eu creo que temos unha boa noticia o saber que van a ir para ali, pero non só eso, sino que xa adjudicaron a obra para facilitar e dar o primer paso que vayan. E ademais empezamos a ver, como antes decía, pois unha reciprocidade no que é as necesidades imperiosas de Ribeira. Dito eso, tamén decir que por unha parte o que é a cofradía ou o Concello por o alquiler prácticamente non se paga. O que di usted por unha actividade como esa, pois 3.000 euros ao ano, estamos falando 200 e pico euros ao mes. O 2,4 non paga a cofradía, paga o vendedor. Paga o vendedor. É dicir, porque se está facendo directamente unha transacción na cual históricamente ese 2,4 se ven cobrando non porque se cobren a Guiño, é que é lei de tasas da Xunta de Galicia, pero yo está cobrando a unha actividade empresarial que é a do vendedor, Alto aí, que o vendedor pode, bueno, eu non digo que é un vendedor, é que pode vivir cun teléfono móvil, pero o que está pagando é precisamente poder asistir e estar nunha subasta donde o género vale tanto e donde paga o 2,4 do que transacciona. Por lo tanto, é algo que é en todas as lonxas de Galicia por lei de tasas. E por último, a mí me gustaría directamente poder darlle a lonxa da Guiño. A lonxa da Guiño leva, eu xa levo 8 anos no Concello, debe levar
pois gestionando a Daguiño uns 13 anos aproximadamente, non 3 anos, uns 13, 12, algo así. Pero o Concello o que fixo é o que podía facer. Ahora o que estamos facendo é o que eles nos piden, é dicir, darlle á Xunta para que eles a podan gestionar directamente. Iso é o mismo que hacemos en outras ocasións, como cando a Xunta lle dá ao que é o Estado, pois, por exemplo, que exemplo lle podo poñer? Pois o que foi a hospedería da Náutico-Pesquera, donde temos a UAZ, ou donde Portos lle dá a Costas, para que despois poda vir ao Concello, é dicir, é un paso intermedio. A hospedería de Auad non pode vir ao Concello se previamente non lle dan á Xunta. A estación de autobuses non pode vir ao Concello se previamente non se lle dá a Costas. Pois a lonxa non pode ir á cofradía se previamente non se lle dá a quen lle pode dar esa autorización que, como di o señor González, todos reclamamos que sea por o máximo tempo posible. Dito eso, eu creo que o tema está suficientemente debatido como para sacalo a votación. Votos a favor, ca modificación. Ten unha equivocación usted, Bueno, sí. O 2,4 cobraño aos barcos por levar o peixe ali. Non lle cobran aos cochitos, A vendeduría. A vendeduría. Vale, pero a vendeduría, perdón, non é o barco é o armador. Bueno, entonces eu dixen... No. Bueno. É igual, se quer despois o discutimos ou no alto tomamos unha cerveza e seguimos falando, porque a quen lle cobran é a vendeduría. É dicir... Pero repercute entre os mariñeiros e os salvadores. Home, claro que repercute, pero tamén lle teñen un sitio para non ter que deixar o peixe en riba do muelle e poder subastalo. É dicir, é a área de subasta onde se genera un negocio de millóns e millóns que cobran o 2,4, pero eso sempre foi así non en Galicia, en todos lados. En todas partes, pero cobrar o alquiler... Non, perdón. Si non vende nadie, si na lonxa da Guiño non vende nadie, o que recauda a Xunta son 3.000 euros. Vale. Bueno, vale. Si non tuvera pero a lonxa da ninguna. Guiño, señor González, a lonxa da Guiño valeu millóns de euros. Esos millóns de euros non foron anteriormente dados polos flotas de Aguiño e de Ribeira ou pensas que salir da nada? Quen repuxo esos cartos? Si quere, ya, siga usted hablando. Estou dicindo unha pregunta. Si a mí me parece unha cousa que é bastante entretenido. Eu supoño que o Pau Ribeirense tamén. Está defendendo máis a... Perdón, non estou defendendo nada. Estoulle dicindo, perdón, señor González, estoulle dicindo o que é. E Portos de Galicia, como non teña cartos, non fai os pantaláns de Ribeira. E cando gobernaron todo o mundo que gobernou, ninguén cambiou eso porque é a lógica. Porque para ingresar, non se pode ingresar co que pagaba o Concello de Ribeira por a lonxa, se non fora polo que paga o resto das transaccións que ali se fai pola lonxa. E cando nos fan unha inversión de 17 millóns, claro que ya estamos pagando. Pero non ya paga solo o que ten a lonxa. O que ya paga é o usuario desa lonxa vendendo ali o peixe. Polo tanto, eso é a mecánica que facilita precisamente, pero ademais é en todos lados, porque o que vaya ao País Vasco, o que vaya a Cantabria é exactamente igual. Pero eu creo que isto non é a cuestión de debate, é moi interesante que entre todos nos ilustremos, pero o importante é que o votemos. Así que o que pasamos é a votalo. Sí, señor Ferrón. Queríalle pedir un favor a todos que votaran en conjunto para este caso. Xa se vai votar en conxunto, non? Sí. Eu quería... Hai a favor. Eu quería preguntar ou aclarar de que se o feito de que aquí se suprima por parte deste pleno esa mención o tema de que saía a concurso, eso evita que se salga a concurso. Existe a posibilidade de que a Xunta de Galicia isto saque a concurso e que ese concurso, esa é a cuestión. Nosotros ahora quitamos isto de aquí, non poñemos isto aquí, pero supoño que cando se pon aquí que salga o concurso é porque será un procedimento máis ou menos reglado. Pregunto, non sei poñer o tono de interrogación ben na miña expresión, non estou afirmando. Legalmente a Xunta de Galicia é súa, como se nada saca a conxunto e a pecha. É dicir, a Xunta pode facer o que vexa. Ahora, eu xa lle digo que non vai a facer. Todo isto é un asunto que tamén está falado por parte da cofradía, está falado por parte deste alcalde, que é para dar, digamos, unha continuidade ao que é o traballo da cofradía, pero sobre todo que se
estatus legal lle permita acceder a subvencións. É dicir, que o pode facer a Xunta? Evidentemente que o pode facer. Por que eu o traigo aquí? Usted pensa que se eu creera que lle poden sacar a Cofradía da Guiño o traía? O traigo aquí porque precisamente quen me pide a Cofradía da Guiño. Se non o traía. Entende? Claro, é que se yo sacan a Cofradía da Guiño non se preocupe que vamos a facer todos unha sentada ali á porta. Pero xa le digo eu que non hai ningún risco, non? Dito eso, pasamos a votalo. Votos a favor do mismo. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 19 votos a favor e unha abstención. Pasamos ao seguinte punto, que é a modificación puntual da prestación de servicios culturais. Como ben saben, o mes de outubro suele ser o mes no que se poden traer as ordenanzas fiscais a este Concello. Evidentemente, se só traemos unha, é porque non sufren alteración o resto. É dicir, unha vez máis, xa van bastantes anos, o Concello volve a congelar o que son as súas tasas, o que son os impuestos, e o que si se trae unha modificación, ademais solicitada polo propio servicio, da prestación dos servicios culturales, que vostedes teñen os informes pertinentes na súa man. Así que, polo tanto, se os grupos desean intervir, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, vistos os informes favorables da Tesorería e Intervención, imos a votar a favor da proposta da alcaldía de modificación da ordenanza C2 reguladora do prezo público pola prestación de servicios culturais. Gracias. Gracias. Señora San Pedro, ten a palabra. Señora Pouso. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e todas. Ben, por parte do noso grupo municipal, pois vamos a apoiar esta modificación da ordenanza municipal, porque estamos de acordo, sobre todo, pois con que eses membros que son membros do grupo de teatro municipal, bueno, pois, en primer lugar, congratularnos de que ese grupo pois volva a ter esa actividade e sexa un grupo que está tendo éxitos nas súas actuacións. E estamos de acordo precisamente pois con esta modificación que se recolle aquí, pois que todas estas persoas que están participando nese grupo e acuden aos ensaios e ás actuacións cando son contratados para actuar bueno, pois en outros lugares ou por outras entidades, que o fagan altruistamente, que non perciben nada a cambio. Sabemos que é necesario que para ter, digamos, que esa formación do grupo de teatro en marcha e a preparación, o propio Concello tamén ten que asumir unha serie de gastos. Polo tanto, estamos de acordo en que revirtan esas actuacións en beneficio do Concello e, polo tanto, vamos a aprobar esta modificación de precios. Si quizás, ao mellor, no que se refire ás actuacións dentro do termo municipal, que se establece o mesmo prezo público que pois actuacións que puderan ter lugar dentro do outro punto da Comunidade Autónoma de Galicia, pois nos parece quizás un pouco excesivo esos 1.200 euros. Ben, tendo en conta que seguramente moitas desas actuacións sí que se van a facer de xeito gratuito, tal e como se contempla na ordenanza, cando sea solicitado a través de esas asociacións ou entidades sin ánimo de lucro que demanden a actuación do grupo municipal. Nos o que sí queremos é pedir, apoiar esta ordenanza, pero pedir que por parte do equipo de goberno e por parte especialmente da área de cultura se faga un esforzo pois para levar esa mostra de actuacións do Grupo Municipal de Teatro, así como da Coral Polifónica de Ribeira, pois actuar en outros lugares e fora de Galicia, a ser posible darlle visibilidade. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois nada, decir que a aprobación inicial xa se había sacado adiante por unanimidade. E vamos, simplemente decir que se asustan os precios á realidade do mercado e, sobre todo, pois alientar esa exención do pago de matrícula por parte dos membros do teatro, que, como ben decía tamén a señora Pouso, pois teñeno merecido por esa representación que fan da cultura, ademais, representándonos esta pasada fin de semana estiveron no Concello de Teo, e pois creo que yo debemos polo gran esforzo de traballo que fan desinteresado por
polo Teatro e a Cultura de Ribeira. Decir tamén que esta é a única ordenanza que se modifica, en sentido contrario, están conxelados pois todas as tasas dende fai 6 anos, algunhas con rebaixa, como a da basura este ano, e tamén todos os impostos, que ademais tamén pois se baixou algún como foi o de circulación. Eu a verdad que recollo ese guante para que o grupo de teatro e a coral municipal pois sigan facendo esas actuacións que salen moitas veces tanto do termo municipal como do que é a comunidade autónoma. Ojalá poidan sair máis a partir de agora. E nada, simplemente decir que efectivamente é bastante pouco habitual que dentro do termo municipal pois se lle cobre, porque sempre suelen ser actuacións pois para asociacións en ánimo de lucro ou fins de ben xeneral. Gracias, San Pedro. Pasamos a votar logo. Votos a favor da aprobación inicial da modificación da ordenanza que regula o precio público de prestacións e servicios culturais. Unanimidade, gracias. Pasamos ao seguinte punto. Como ben sabe, é un paso máis no expediente de cesión do ben inmueble á Consellería de Política Social con destino a un punto de encontro familiar. Bueno, a Xunta de Galicia, como ben sabe, ten aprobado este punto de encontro, o primeiro fora das grandes ciudades, e xa nos teñen pedido tamén o que poden ser os custes de arreglar ese local que directamente vai a facer a Xunta de Galicia, porque ten interés en poñelo en funcionamento canto antes, e polo tanto o que cumple a cesión do inmoble para estes fins, e así se lle solicita ao pleno. Polo tanto, grupos que deseen intervir, se hai algún, se non pasamos directamente ao que é a votación o expediente de cesión do ben inmoble, que neste caso que as propostas da alcaldía. Se lle parece, pasámoslo a votar. Votos a favor do expediente de cesión do ben inmoble á Política de Consellería de Política Social para punto de encontro familiar. Votos a favor. Tamén unha unanimidade, gracias aos presentes. E pasamos, se lle parece, ás proposicións. Lóxicamente non lle vou a sacar ningunha palabra a ninguén, pero miren que prácticamente levamos 7 puntos, cando 4 eran este último, máis 3 eran aprobacións de acta nunha hora, co cual, lóxicamente, o digo por vostedes e para que se poda tratar todos os puntos a maior celeridade posible ou concreción posible. De todas formas, eso queda ao seu criterio dentro do regulamento. A primeira é a de señor Vilas, que presenta sobre un proxecto de humanización da rúa Romero Ortiz. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Paso a exposición de motivos da proposición. Ante os requerimentos e demandas reiteradas dos veciños de Romero Ortiz e do entorno do barrio de Pombal e Bando Río, Rúa Cervantes, Rúa Teruel, Pombal, con máis de 300 firmas entregadas no consistorio, nos personamos na zona con fin de valorar a demanda veciñal. Unha vez ali, pódese comprobar que a vía pública carece de aceras no tramo comprendido entre a Praza de Compostela e a altura da Rúa de Martín Codas, Rúa Pero Meogo. Marxe esquerda subindo, vivendas número 36 e 33, nunha longitude duns 140 metros lineales. Na marxe dereita preséntase unha zona de aceras discontinua e, polo tanto, moi deficiente, presentando un aspecto deteriorado con coqueras e desniveles inoportunos e cuns muros divisorios de antiguas vivendas en plena vía pública. Tamén o firme da calzada en pavimento asfáltico se nos presenta discontinuo, roturado en trozos de hormigón e con descalces, que fan difícil o acceso aos bens inmobles anexos. Dita rúa está situada no centro urbán da poboación de Ribeira, donde existe aglomeración de vivendas unifamiliares con establecementos comerciais antigos e de recente apertura no entorno, que apostan por revitalizar a vida e a economía local. A zona sufre os problemas comúns das zonas urbanas, congestión de tráfico rodado, contaminación, pérdida de identidade dos barrios históricos, diminución de productividade, ruído, problemas de seguridade vial e crecemento urbán desmesurado, entre outros. Esta trama urbán está indiscutiblemente desatendida por parte da nosa administración local. Ao mesmo tempo, a cidade presenta un desequilibrio de distribución de espacios e usuarios. A Rúa Romero Ortiz ten unha descompensación entre o espacio dedicado aos vehículos e o destinado aos transeúntes. Urxe a moderación do tráfico, a reducción da velocidade
e a creación de espacios destinados exclusivamente ás persoas. E, en definitiva, a protección dos peóns e ciclistas conleva a mellora da seguridade vial, permitindo a mobilidade dos viandantes. Os residentes desta zona necesitan un cambio drástico no vial, que acabe coas incomodidades e molestias causadas polas deficiencias en dotación de servicios. En vista do exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal de Ribeira a adopción do seguinte acordo: que se proceda a redactar un proxecto de humanización da Rúa Romero Ortiz co obxecto de formar un conxunto armonizado, mellorando o espacio urbano dotado de mobilidade e accesibilidade peonil, coherente coa planificación urbana da cidade. Segundo, que abarque a pavimentación de aceras a ambos lados dunha calzada de 3 metros de ancho, con 2 pasos de peóns elevados, no comenzo e no final deste primeiro tramo, xunto cunha regulación provisional do tráfico rodado con semáforos, entre a Praza de Compostela e a Casa de San Lorenzo, contemplando a dotación de árbores na beirarrúa esquerda, bancos e papeleiras, e a posible renovación de servicios de auga, saneamento, telefonía e alumeado. Terceiro, que se solicita autorización pertinente á Deputación da Coruña como ente titular da vía 7308 e que se inclúa este proxecto nas obras a solicitar no Plan Único 2019 adicional, destinado á financiación de obras financieramente sostibles. Gracias. Gracias. Sí, ten a palabra. Perdón. Vamos por orden, que xa me levanta a man, xa me despista. Señor Ferrón, quer intervir en este punto? Sí, en principio me parece ben a proposición que presenta o compañeiro do PSOE. Quizáis hai algúns puntos desta proposición que melloren algunha proposición, vexo como moi concretados ou moi pormenorizados. Igual, bueno, será lóxico que isto tamén entre, a meu entender, o noso entender, dentro dun estudio máis amplio, máis sistematizado, feito pola administración que corresponda de cara a realizar esta intervención nesta zona, nunha rúa que penso que hai consenso entre, seguramente en todos aquí presentes, outra cousa de como facelo, pero que hai consenso en de que hai necesidade de actuar nesa zona concreta de Ribeira. Gracias, señor Vázquez Covas. Pois algo parecido iba a dicir eu, porque o señor Vila, non sei se é por de formación profesional, pois, en fin, fai moito fincapé en cousas máis concretas que mellor seguramente cando se faga o proxecto e vexamos todos habrá que modificar, porque el fala de aceras, a nos gusta no máis plataforma única, en fin, pero en principio non temos ningún inconveniente en votar a favor. Moitas gracias. Ahora sí. Grazas, señora. Boas noites, compañeros e compañeras de corporación. Boas noites tamén a todas as persoas que asisten ao pleno. O PBBI está de acordo en todo o que sexa a humanización non só de Ribeira cidade, senón tamén de todas as parroquias do Concello. Con respecto ao que nos toca votar hoxe, sobre a humanización da rúa Romero Ortiz, depende como se vai a facer. Digo isto porque xa está a facer en algunhas rúas e noutras está feito. Dende o grupo do PBI somos un pouco críticos con algunhas que se fixeron en Ribeira. Por exemplo, no Malecón, a Cutío hai atrancos, e se damos unha volta un sábado pola mañán, nalgúns chegan as caravanas dos coches a Tapadín. Polo que dende o noso grupo decimos sí á humanización, pero si se fai con cabeciña. Nada máis e moitas grazas, señor alcalde. Señor Pardavila, señora Sampedro. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, señor Vilas, pois a verdad que lle agradezo que hoxe trae aquí a este pleno esta proposta. Xa vostede máis eu, ademais, temos falado pois en numerosas ocasións sobre a situación desta rúa, que sabe que é preocupante e que sempre foi prioridade para este equipo de goberno, xa que tamén o levábamos entre esas 130 medidas no noso programa electoral. Gústame tamén ver como o goberno e a oposición compartimos inquedanzas en aras de mellorar o noso concello, que ademais é para o que estamos aquí, para poñer solucións e non para buscar problemas. Como ben sabe, a preocupación deste executivo xa ven dende fai tempo, cando se comenzaron a tomar as primeiras medidas e, ademais, pois a paliar algúns dos problemas como
na parte alta algún punto de accesibilidade, unhas pequenas barandillas nunha das zonas máis estreitas. Foron pequenos arranxos que, bueno, acometeronse por parte da Brigada Municipal de Obras, pero eran tamén pois unhas inquedanzas de algúns veciños cos que o alcalde se tiña xuntado. Os técnicos municipais pois xa se atopan redactando un proxecto para esta rúa, que ademais, como lle solicitamos na nosa emenda, pois comprometémonos tamén a priorizala dentro dos plans municipais para que poida ser executada canto antes. Para nós é unha completa prioridade. Sabe tamén que este equipo de goberno, porque tamén yo teño comentado, pois ven facendo xestións oportunas con propietarios da zona para que algún muro que se atopa pois fora de aliñación pois poidase chegar a un acordo cos veciños e gañar pois un ancho que, aínda que en moitos casos non é moito, pois é moi necesario. A vontade, a verdad, que por ambas partes é boa, polo que eu espero que pronto se chegue a bo porto. Engadir tamén que, en canto non se acometa dita obra, pois está pensado xa a colocación de 2 semáforos para tratar de reordenar e rebaixar un pouquiño o tráfico na medida do posible e, ademais, pois para apaciguar un pouco esas velocidades que algúns descerebrados nos teñen acostumados. Por parte dos técnicos, pois só falta a valoración económica, polo que me teñen comentado. Este proxecto, inicialmente, o que os técnicos pois me comentaban era, como decía Covas, que o máis apropiado sería unha plataforma única, e tamén trataríamos de incluir pois nese proxecto as cesións que se acometerían na obra. Tamén me gustaría reseñar que hoxe mesmo comenzaron as obras nas rúas adxacentes, que son Pombal e Cervantes, co fin de mellorar pois todo o entorno do barrio. Pola nosa parte, toda a nosa disposición para sacar este proxecto adiante e pois espero que apoie tamén a nosa emenda para poder poñerse aos semáforos e priorizar, en canto non sexa posible, esa obra nos plans municipais. O do tema do señor Pardavila, sabemos que ás veces se fan atascos, pero é que se vai vostede a calqueira sitio un día de feira, un día de mercado, os atascos, eu fun esta semana a Villa García e para entrar estuven 15 minutos tamén. Así que, bueno, donde hai xente é o que hai. Un pouquiño de paciencia ás veces, que estamos acostumbrados sempre, a verdad, a chegar nun periquete nos sitios como Ribeira. Gracias a Dios temos unha boa calidade de vida. Gracias. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois agradecer a boa disposición dos grupos e tamén a boa disposición dos veciños, que incluso algún deles está disposto a ceder parte da fachada que está afectada por alineacións. E, bueno, considero que a emenda ten que ser de adición despois do punto número 1. Porque non fala do proxecto, nin do contido dese proxecto, porque consideramos que a rede de auga, de abastecemento, de pluviales, saneamento, pois hai que revisala, non? Nada máis, quería pois facer eso, que sea de adición. Gracias. Vamos a ver. É que vostede pon unha serie de cousas, como é a plataforma única, que consideramos que non son axeitadas, entre outras cousas, porque se usted non había pon aceras, en ese momento se ocupa pois cun andamio para tratar calquer fachada, o tráfico estaría ininterrumpido, tanto en un sentido como en outro. Entonces, o que se pretende xa unha vez que só pasa un vehículo porque hai semáforos, é unha plataforma única marcada, pero de todas formas o noso emenda o que di é que, primeiro, que se priorice esa inclusión, porque vostede pretende que sea por un plan adicional que do ano 19 que xa pasou, é dicir, hoxe precisamente chegou o pos do ano 20. O plan adicional xo aprobou este Concello tamén. O do ano 20 non está aprobado. Aprobarase a aportación da Diputación unha vez que teñan o remanente. Nós o que decimos é metelo nun plan da Diputación sempre é máis lento, porque sabe que temos que ir co seu, digamos, con todas as exixencias dos seus pliegos, etcétera, etcétera. É máis cómodo que si todos coincidimos, eu digo claramente, porque non é algo que adoite a aprobalo así o meu grupo, que esta é unha prioridade, e o que estamos dicindo é que se incluya no que máis rápido podía ser. A partir de aí, o que aquí falamos é
que se faga no menor tempo de curto posible, que se empece polos semáforos, que si o podemos facer agora, pero non excluye ninguna necesidade. É dicir, se é necesario o saneamento, se é necesario mellorar a traída de agua, sabe a ingeniera, en todo lo metemos. Polo tanto, eso non vai a excluir. O que lle digo é que os servicios municipales teñen moi avanzado o proxecto e que no momento que se traiga ao pleno, eu lle suxiro que pasen a falar ca ingeniera, todas as sugerencias que teñan, pois son benvidas. Tamén teño conocimiento polo señor Vilas de que hai quen está dispuesto a ceder parte da fachada, e o que digo que ese proxecto incluya esa obra si realmente é posible facela, e sobre todo a negociación tamén con outras dúas propiedades que están impedindo que ali haya aceras ou ancho suficiente, e senón eu diría claramente que esa é a calle na que teríamos que expropiar, porque en estes momentos, cos problemas que hai para o peatón, o feito de que un diante da súa casa teña un xardín, home, creo que si en algún momento sería necesario, sería precisamente en esa rúa. Eu o que digo é que moito antes de chegar a esa última medida, eu vou a negociar con eles para unha cesión no entorno precisamente de antigua fábrica de busóns, onde hai algunha propiedade que impide as beiras rúas, non? Cando quero decir que non hai vivienda ali. Se houbera vivienda, eu creo que a prioridade dunha vivienda está por encima de calquera outra cousa, non? Pero eu me brindo a negociar con esos veciños para que puderan ceder ou chegar a un acordo, e tamén para incluir no proxecto esas outras cesións que pudera haber. Por lo tanto, eu creo que a nosa non excluye a súa, señor Vilas. En todo caso, si quer, engadimos a nosa todos esos servicios, se os servicios técnicos os considera necesarios, se lle parece. Sí, me parece ben, e me parece moi ben tamén o da plataforma única, só temos comentado tamén, pero considero que o punto número 1, o noso, si ten que ir. Despois aparecería como segundo e terceiro os da emenda do Partido Popular. Pois se é así, o número 1 seu é o número noso 1 sería o 2 e o número noso 2 sería o 3, nós tamén nos parece axeitado e pasamos a votalo. Entonces, pasamos a votar a proposta do señor Vilas, mantendo o seu punto 1, sendo o punto 2 ou 3 a emenda que presenta a señora Sampedro. Votos a favor do mesmo? Pois unanimidade, gracias aos presentes. Pasamos agora a outra proposición do Grupo Socialista, en este caso da señora Rial Fernández, sobre proxectos de melloras na zona deportiva de Samil. Ten a palabra, señora Rial. Gracias, señor alcalde. Buenas noches. Pasos por la exposición de motivos. En el mes de septiembre del 2018, la Corporación Municipal del Concello de Ribeira aprobaba por unanimidad la adquisición de una superficie de 20.130,92 metros cuadrados situados en la parroquia de Corrubedo, concretamente en los campos de Samil y Teira, destinados a instalaciones deportivas, un campo de fútbol y una pista polideportiva, así como una edificación destinada a vestuarios. Se comentaba por el señor alcalde que no se podía reparar las pistas debido a la inseguridad jurídica del bien inmueble. Pasado ya un año, el campo de fútbol está abandonado, lleno de maleza, la pista está impracticable y los vestuarios en malas condiciones. Por lo que desde el Partido Socialista proponemos que se actúe en el recinto deportivo para dar cabida y respuesta a las necesidades de la juventud de Corrubedo y de alrededores y de todos los deportistas del concello que merecen tener un terreno e instalaciones en las mejores condiciones posibles, tanto para entrenamientos como para posibles partidos oficiales de los equipos locales. Acondicionar el campo municipal de fútbol de Corrubedo con la instalación de césped artificial de última generación instalado sobre una superficie regular y previamente compactada. Habilitar el terreno de juego para la práctica de fútbol 8 y fútbol 11, según criterios reglamentarios de la Real Federación Española de Fútbol, con dotación de nuevas porterías, redes y equipamiento necesario para la práctica del fútbol. Realizar labores de acondicionamiento en la pista polideportiva adyacente para dejarla en óptimas condiciones de uso y disfrute, y realizar una actuación en los vestuarios con trabajos de adecuación, conservación y mantenimiento para cuidar el buen estado higiénico-sanitario a los practicantes de deportes en general y del fútbol en particular. En virtud de esto, el Grupo Municipal Socialista insta a la Corporación Municipal de Ribeira que se adopte el siguiente acuerdo.
el acondicionamiento del terreno del juego actual para destinarlo a la práctica del fútbol, el acondicionamiento de los vestuarios y de la pista polideportiva para adecuarla a la práctica de los distintos deportes marcados, que se redacte un proyecto para la mejora de la zona deportiva de Samil con un campo de fútbol de hierba artificial y que se interese de otras administraciones una subvención para la viabilidad de la ejecución del proyecto y que se habilite un vallado perimetral del recinto deportivo de 20.130,92 metros cuadrados en madera o metálico. Gracias, señora Rial. Los grupos que deseen intervir. Señor Vázquez Covas. Bueno, pois para nós vai ser unha satisfacción votar a favor, porque, como vostedes saben, cando se mercou os campos de Samil, unha das razóns era para dotar a parroquia de Currubedo dunhas instalacións de que carece, polo tanto, ten todo o noso apoio esta moción. Moitas gracias. Señor Vázquez, señor Mariño, señor... Nada, pues por parte del Partido Barbanza, decirle que van a contar con nuestro apoyo en esta moción, todo lo que sea apostar por el deporte, lo que dicen ustedes, instalación de ese césped artificial, bueno, todo lo que venía desarrollándose en esta moción, cuentan con nuestro apoyo. Señora Brión Santamaría, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Primeiramente, felicitarnos pola presentación desta proposta por parte do PSOE, que recolle unha das medidas que constaban no noso programa electoral, polo que non podemos estar máis que de acordo ca mesma. E agradecerlles o cambio de atitude, xa que lle recordo que anteriormente votaran en contra da recuperación destes terreos. Así que consideramos que é unha necesidade a construción e remodelación deste espazo deportivo na parroquia de Corrubedo. Seguro que dará servicio a todos os cidadáns, así como a moitos clubs deportivos do noso concello, e pode servir para darlle un desafogo ás instalacións deportivas municipais dedicadas á práctica do fútbol. Dada a envergadura deste proxecto, que, como comprenderán, sería imposible acometer nun solo exercicio, polo que queremos ir un pouquiño máis alá a súa proposta. E pensamos que este pleno debe acadar o compromiso de executar a actuación nesta legislatura, polo que se debería aprobar a obriga do Grupo de Goberno de incluir nos orzamentos as partidas necesarias para o remate desta legislatura. Esta demanda sexa unha realidade. A construción creemos que debería ser acometida por fases, pero pouco a pouco non queríamos entrar en moito detalle nas características técnicas do proxecto, si ten que ser fútbol 7, fútbol 11, vestuarios, a cancha de multideporte, pistas de tenis, peche perimetral, etc., incluindo aparcamentos. Xa que deberían ser os servicios técnicos municipais en coordinación cos técnicos deportivos os que valoraran as características específicas que debería ter esta zona deportiva, para nun futuro que sexan aproveitadas de forma óptima pola poboación e que non se convertan en outra instalación sen uso despois da gran inversión que terá que ser acometida por este Concello, así como de outras administracións que podan colaborar no seu financiamento. En base a isto, a todo o que se pude explicar aquí, é polo que presentamos a seguinte emenda, que sería unha emenda de sustitución dos puntos 3 e 4, que sería que se redacte un proxecto para a mellora da zona deportiva de Samil que incluya un campo de fútbol con erva artificial, un valado perimetral do recinto deportivo de 20.130,92 metros cuadrados en madeira ou metálico, e que se interese doutras administracións para unhas subvencións para a viabilidade da execución do proxecto. Moitas gracias. Gracias, señora Rial. Sí, gracias. Bueno, en cuanto a lo que se dijo ahora de que el Partido Socialista no había votado a favor de la adquisición de los terrenos, decir que sí se votó a favor de la adquisición de estos terrenos, si bien lo que se dudaba era que ese terreno fuera de propiedad comunal, no municipal. Una duda que sí tendríamos era saber si ya está la titularidad de estas propiedades en el registro como del Concello. Y en cuanto a la enmienda de sustitución, también decir que no entendemos muy bien en qué consiste esta sustitución, puesto que lo que se hace es unir el punto 3 y cuarto en el mismo punto, metiendo en el medio el cuarto. El contenido viene siendo el mismo, por lo que no entendemos el objeto de dicha enmienda. Vamos a ver. A primeira, o terreno xa é municipal, está firmado. A segunda, imagino que o que decía a señora Brión foi cando vostedes votaron en contra en aquel expediente de recuperación a que así se fixera. Acórdome perfectamente que se votou tamén
con un terreo que había en Aguiño. Supongo que se refiere a eso máis que a recuperar o terreno que sí que votaron a favor. A emenda, vamos a ver, usted o que fala é que se habilite un vallado perimetral xa. Estamos falando dun vallado perimetral de 20.000 metros para pechar 20.000 metros cuadrados. Nos decimos que no proxecto incluya todo, é dicir, ese vallado. Dese conta que facer un campo de erva artificial estamos xa falando de 300.000 euros. Ora, estamos falando de que hai que vallar o campo por fora. Estamos falando de que vostede pide que se valle todo o terreno, que son 20.000 metros. Estamos falando, lóxicamente, de ter un alumbrado inda que sea mínimo, porque a 6 da tarde en invierno non temos, é dicir, que estamos falando dun proxecto de 400.000 euros, que estamos nós como mínimo, que estamos dicindo nós que a nosa emenda, primeiro, ese espacio deportivo temos que habilitar canto antes, é dicir, arranxar os vestuarios para que ali podan xogar e terán un campo de terra, mentras tanto, pero en condicións e tamén arreglar a pista que ali teñen, que se redate un proxecto e intentar metelo cando se poda. A partir de aí podémoslo facer a través de renting, podémoslo facer, pero que en esta legislatura teñamos un complexo deportivo en ese espacio. Si o que queremos é meter todo eso a día de hoxe, sería imposible, por eso nos decimos de meterlo no proxecto. E a partir de aí o proxecto iremoslo facendo como podamos para que sea unha realidade esta legislatura, que é o compromiso que nós temos e que creo que vostedes teñen. Esa é a intención, por eso usted pone que se habilite o vallado e nós decimos que vaya dentro do proxecto. Sí, a ver, se han puesto en sucesivos puntos, pero lo que entendemos es que hacer un proyecto para reparar el campo de fútbol, como la pista, como los vestuarios y como el vallado, y se irán haciendo progresivamente en base a los recursos económicos que se tengan. No pedimos que el vallado se haga ahora mismo. Bueno, se usted lee o noso simplemente é aclaratorio, porque se usted lee a súa emenda, si di eso, a súa proposta, que se redate un proxecto, que é donde dice de hierba artificial, con lo cual estamos de acordo no punto primeiro e no segundo, que todos queremos decir lo mismo, pero no punto cuarto di que se habilite un vallado perimetral. Por lo tanto, se nos está pedindo ahora, o normal é que vaya no proxecto, é un pouco de estilo, se así o quer, máis que de outra cousa. Sería de forma de redactarlo, de incluirlo en el proxecto. Bueno, se ustedes entenden, eu non teño inconveniente en retirar la miña, se ustedes entenden que habilitar un vallado non significa que teñamos que facer inmediatamente un vallado. O sea, por eso eu creo que a nosa emenda é un pouco de aclarar puntos que poden quedar un pouco, digamos, confusos, cando creo que en realidad todos estamos pedindo o mismo. Entón, se lle parece ben, esa é a intención, non é outra. Pois, sendo así, pasamos a votar o que son os puntos 1 e 2 do Partido Socialista e da señora Rial, ca engádega que ten aceptado como punto, o que ahora supoñen puntos 3 e 4. Entonces, votos a favor do mesmo. Tamén hai unanimidade, entonces pasamos ao seguinte punto, que é do señor Vázquez Covas, sobre a elaboración dun plan para reverdecer Ribeira. Ten a palabra, señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, na exposición de motivos, o que digo é que a humanización de Ribeira, de seu espacio urbano, non será tal se non fan parte dela de xeito estrutural e principal as árbores, as plantas e as zonas verdes. Todos sabemos que as árbores absorben o dióxido de carbono, o óxido de nitróxeno, o amoníaco, o dióxido de xofre e o ozono, devolvendo oxígeno e axudan a diminuir as emisións de CO2. Árbores e arbustos reteñen o pó e partículas, mas tamén atenúan os ruídos coas súas ramas e follaxe. Mas os beneficios non só son estes, senón que regulan e actúan sobre o clima, xa que aumentan a humidade no ambiente e diminúen a temperatura no verán entre 2 e 8 grados, proporcionando sombra e fresco no asfalto, na pedra e no cemento. Temos, pois, que os espacios verdes, as árbores e plantas na cidade, ademais de contribuir a limpar o aire e facer a vida máis levadeira, agradable e doada, melloran a calidade de vida das veciñas e dos veciños. Mas non só iso, xa que melloran o ambiente social, a convivencia, a educación ambiental e mesmo revalorizan o prezo dos inmobles e locais que hai nesas rúas.
desde o Bloque Nacionalista Galego consideramos que as rúas de Ribeira e as súas parroquias precisan incorporar máis árbores, arbustos, e neste sentido é preciso que desde o Concello se teña en conta esta cuestión cando se fan proxectos de reforma, mellora ou reurbanización. Con respecto ás áreas forestais que son propiedade municipal, creemos que se debería aplicar gradualmente unha deseucaliptización apostando por unha planificación ordenada na que faga un calendario para eliminar especies invasoras dos montes e zonas forestais públicas en beneficio da plantación de especies autóctonas. Por iso, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal de Ribeira a adopción do seguinte acordo. 1. Que se elabore un plan para reverdecer Ribeira que se desenvolva ao mesmo tempo que a humanización das rúas do municipio e que inclúa, cando menos, os seguintes puntos. O estudo detallado das rúas de Ribeira susceptibles de ser ornamentadas embelecidas con árboles, arbustos e plantas con especies adecuadas aos espazos urbanos. Que nas obras públicas novas fagan parte do proxecto a plantación de árboles, arbustos e plantas con especies de potencial uso urbano tamén. As árboles que por diversas circunstancias, enfermidades, derrubamentos, temporais, etc., fosen malogradas, sexan sempre reemplazadas por outras. Que nas obras nas que se cause dano a árboles, arbustos e zonas verdes, sexa sempre reparado o dano. Realización dun inventario das árbores das rúas, paseos, parques e xardíns públicos. Elaboración dun plan de traballo anual de coidado das árbores e espazos verdes do Concello no que se inclúa a política de podas non agresivas, salvo excepcións debidamente justificadas. E punto 2. A realización dun programa progresivo de eliminación de especies invasoras nos montes de titularidade municipal e repoboacións con especies autóctonas. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez Covas. Grupos que deseen intervir. Señor Ferrón, ten a palabra. Ben, amosar o noso acordo ca oportuna proposición presentada polo BNG sobre este plan para reverdecer Ribeira. Despois da defensa que fixo o compañeiro Xosé Antonio, pois simplemente como figura aí eso, digo que o noso apoio, o noso voto vai ser a favor desta proposición, independientemente de que por parte do BNG se este de acordo en si creen que contribúe a, digamos, si é oportuna estas enmendas de edición que propoñemos, que se acepte fundamentalmente o que se engada, si así quen presentou a proposición considera oportuno e pertinente, que se faga tamén unha relación das árbores senlleiras do municipio, porque creemos que, bueno, pues que é importante desde o punto de vista de difusión cultural e tamén, por que non, de que haxa coñecimento desto, incluso pode ser tema tamén incluso de interés turístico a parte dos veciños de aquí. Engadir tamén un aspecto no que se fala, como se fala das podas, de que as podas das plantas que non sexan invasoras, que se trituren para facilitar que sirvan de abono, que sirvan de compost, que na medida do posible tamén se faga en algunhas parcelas do bosque municipal, que a mellor parcelas que non teñen especial aproveitamento actualmente, se creen o que se denominan verseixos bosques comestibles, e engadir un punto novo que propoñíamos, que era un pouco porque se poñan terrenos que, bueno, que as precaucións legales que o Concello considere pertinentes para que de maneira altruista podan actuar en estos terrenos veciños e veciñas do noso Concello para mellorar ecolóxicamente algún espacio, para crealo, claro está, para disfrute, propoñemos para disfrute da cidadanía, sempre co apoio, editoría do Concello e cas precaucións oportunas que se requiran por parte do Concello na defensa e conservación do patrimonio municipal. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Vil. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, estamos totalmente de acordo desde o Grupo Socialista con esta proposición do BNG para reverdecer Ribeira, pero non só
as súas calles, as súas rúas, senón tamén contemplamos o bosque como uso recreativo e social. Os bosques son grandes produtores de servicios e externalidades dificilmente cuantificables, pero útiles á sociedade como é a paisaxe. O seu aproveitamento turístico e recreativo é moi demandado pola poboación e pode xerar beneficios económicos tamén ao medio rural se se conservan e xestionan adecuadamente. Os bosques son lugares de lecer e de recreo e unha ferramenta para a educación ambiental. Producen moitos bens directos, como poden ser cogumelos, fauna cinexética, fauna piscícola, que son a base de aproveitamentos recreativos indirectos moi importantes. Os bosques son importantes para os habitantes do medio rural e o aproveitamento dos seus bens e servicios poden ser un complemento ás súas rendas. Nós estaríamos tamén moi de acordo con eliminar os eucaliptos das zonas que sexan propiedade do Concello. O que sí queríamos comentar tamén que se elixisen ben o que van a ser as especies a plantar dentro do que é do casco urbano, no que apostaríamos por alternativas como pode ser cítricos. Moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Ten a palabra. Ola, boas noites. Actualmente no noso Concello está a mudar moito. É moi rápido. O centro da cidade, as principales rúas, grazas ás penalizacións e restriccións de tráfico. Pero parece que se bota de menos máis verde nas nosas rúas e non tanto cemento, que parece que é a especie que máis abunda aquí no centro. Por iso, dende o PBBI, dicimos que a mellor maneira de humanizar é a inclusión de máis vegetación nas nosas rúas, e non solamente esa maleza que crece nas nosas cunetas polas estradas. Por iso, votaremos a favor desta moción por parte do BNG, debido a que consideramos que é moi axeitada para comecer solucionar este problema que estamos tendo. Moitas gracias. Gracias, señora Pereira. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenas noches a todos e a todas. Señor Cobas, su iniciativa nos parece una idea magnífica, una idea estupenda. Estamos totalmente de acuerdo con la mayoría de su contenido. Fíjese si está cambiando la tónica de este pleno, que nunca pensé yo alabarle tantísimo una moción. Como diría nuestro compañero Xurxo Ferrón, chascarrillo. Qué extraños compañeros de Alcoba hace la política. Me refiero a políticamente. Usted es jovencito, usted es muy jovencito, señor Barral, y yo soy muy mayor, y usted, señor Cobas, queda en un término medio que no tenemos nada que hacer. En tierra de nadie. Los árboles y los arbustos ayudan a mitigar los impactos negativos, hacen las zonas urbanas más habitables, mejora la calidad de vida de las personas. La humanización de Ribeira fue y sigue siendo una de las líneas básicas de la actuación de este Gobierno, ya que la llevamos en nuestro programa electoral, tanto en las últimas elecciones como en las elecciones anteriores. Bien es cierto que hay calles y rúas en Ribeira que están siendo modificadas y puede dar la impresión de que se está primando otros materiales en detrimento del verde. Pero nada más lejos de la intención de este Gobierno. Siempre que la calle o el espacio que se está remodelando exista la posibilidad de poner algún árbol o alguna zona verde, se hace. Pero donde tenemos servicios de canalización, agua, saneamiento, electricidad, es totalmente imposible contar. Contamos para eso con la opción de las macetas o las jardineras. Le voy a poner un ejemplo. Rosalía de Castro se está mejorando. Por Rosalía de Castro todos somos conocedores que pasa por el medio un río. Entonces, es imposible, no hay posibilidad de poner árboles. Sí hay posibilidad de poner macetas o alguna jardinera. Ahora vamos a aumentar también la zona verde de la mediana de las Carolinas. La Rúa de Lugo se van a poner también árboles, ya verían ustedes los alcorques. En la anterior estación de autobuses se van a poner árboles y aparte en la zona baja se van a poner arbustos para dar más visibilidad al carril bici. Reverdecer Ribeira significa tener en cuenta la accesibilidad. Queremos una Ribeira verde, pero también queremos una Ribeira accesible y humanizada.
Me gustaría hacer mención también a las parroquias que estamos trabajando en ellos. Voy a poner un ejemplo que lo dijo mi compañero del PSOE. Por ejemplo, en Aguiño, el puerto se dotó de árboles en el proyecto de una ventana abierta al mar del Plan de Arousa Norte, en la carretera general, en Rúa Bionta, en Rúa Isuabela, y se embelleció con alguna maceta que otra. Entre otros, esto, pues una parroquia solo como ejemplo. Nosotros en el concello pues solemos hacer muchísimas actividades medioambientales. Pues en San Roque, que tenemos 17 hectáreas, y si ustedes pueden haber eucaliptos, poquitos contados, señor compañero del PSOE, muy poquitos. Se celebra el Día del Árbol, hacemos la actividad siempre en San Roque, plantamos con la escuela infantil, mandamos también ese día a los colegios alguna especie, algún árbol de un calibre determinado, de un buen calibre, para que hagan la actuación dentro del propio colegio y lo planten allí mismo. En las escuelas obradoiros, como la de este año, se plantaron, tanto en San Roque como en Couso, 600 especies autóctonas de carballos y de castaños. Y todos los años premiamos los balcones, las ventanas, los jardines privados, para incentivar así la participación ciudadana. Las podas, señor Cova, se realizan en tiempo y en forma, y en la forma necesaria, así como la plantación de las plantas de temporada. El inventario, es bien cierto, que se va haciendo a medida de lo que permite el trabajo. El traslado de árboles, cuando hay alguna circunstancia que siempre surja algún imprevisto, se trasplantan a otro lugar, como el otro día la bugambilla que cayó en la plaza del Concello, a un lugar que sea más apropiado, como puede ser el Parque de San Roque, pero recordarán ustedes que si algo tenemos nosotros es que todo lo que se saca se trata de cuidar y trasplantar. Recuerden ustedes, los plátanos en el cuartel de la Guardia Civil nos costó una cierta cantidad y se pasaron todos a Besadas y a Coroso. Las palmeras se están tratando, algunas ya son irrecuperables, como es la que está aquí en el centro, por el problema que tienen, pero aparte del problema del picudo, tienen un problema de hongos. Y contamos con que algunas palmeras privadas no las cuidan y entonces es muy difícil tratar de que las nuestras vayan adelante. En este momento, señor Covas, contamos con un personal de jardinería, mire, contamos desde que estoy yo con menos de la mitad del que teníamos antes, por jubilación y algunos, por desgracia, por fallecimiento. Y todos son conocedores, los que están aquí, del aumento de zonas verdes que hubo. Se voy a poner solo un ejemplo. En Castiñeiras, el parque de la antigua fábrica de barreras, solo ejemplo. Mire lo que aumentó Ribeira en zonas verdes y lo que bajó en personal de mantenimiento. Es imposible tener todo en óptimas condiciones con tan poco personal. Tendremos que reforzar el servicio, querramos o no, nos guste o no nos guste, con una empresa externa para poder llevar a cabo su propuesta. Si no, también le voy a decir una cosa. Como no ayudamos a los jardineros, que tenemos que proteger y respetar a nuestros trabajadores, por el exceso de trabajo, los que sí no van a reverdecer van a ser los jardineros y no van a ponerse verde precisamente como los árboles. Se van a poner verdes pistacho color amarillo, eso ya se lo digo yo. Y a una servidora, como siga con este servicio, que le pueden salir hasta brotes, bueno, por la edad me pueden salir gomos. Es un chascarrillo, señor Ferrón, como usted bien dice. Sabiendo que tenemos el presupuesto para aprobar del 2020, yo los invito, fíjese, a dar luz verde para que los orçamentos puedan llevar a cabo estas proposiciones tan impresionantes que presentan ustedes. Aquí trabajamos y tratamos de hacer las cosas bien, pero los milagros suelen ser en Lourdes y en Fátima. Yo le voy a hacer una enmienda de sustitución, a ver qué le parece. No sé si la tienen ustedes ahí. Si la tienen, ya me dirán si quieren, si la aceptan o no. Y en cuanto a lo del señor Ferrón, mire, los árboles singulares me parecen muy bien, bueno, dependiendo de lo que diga su compañero del BNG. La poda sin tritura, desde luego no hacemos compost porque no tenemos un sitio, pero se puede llegar no tenemos un sitio adecuado porque tiene que ser cerrado, tiene los restos tienen que ir por determinados sitios, entonces, pero bueno, se puede llegar a un acuerdo. Ahora, el punto 3 y el 4 ya se va a debatir aquí por mi compañero, una moción que presenta usted, número 12, en la de los huertos. Nada más
Por mi parte, señor alcalde, la moción é unha atada a aprobarse. Gracias, non, simplemente antes de que remate o señor Vázquez Covas explicar un pouco a nosa emenda. A nosa emenda, a proposición é totalmente súa. Si se fija, a nosa emenda só engade o contratar ese proxecto e separa fora do proxecto cuestións que son máis de filosofía que de incluir dentro dun proxecto, como é que cada vez que un árbol se perde poñamos outro, e como é que saquemos as especies invasoras cando as haya. En estes momentos nos terreos municipales non hai, pero se as hai se saca, é dicir, que é totalmente a súa. O único que engadimos é que se contrate. Claro, poña na súa. Por mí, quero dicir que é que eu estuve mirando, é verdade, sí, que se elabore un plan, e pon, que se contrate a elaboración dun plan. É iso, que se cousas contrate. Que eu creo que se poden poñer na miña, e votamos a moción, e votamos tamén. Vale, correcto. O único que no plan, eu decía, no plan non vai que se hai un árbol se poña outro árbol. Iso é unha cuestión de filosofía, por eso sacámoslo aparte. Non hai ningún cambio. Sí, pero van igual na moción. Vale. Non hai problema ningún, porque, a ver, isto que se pide que se elabore un plan, non é un plan, que se teñan en conta estas cousas, vale? Con respecto ás aportacións de Suma Ribeira, pois, por exemplo, das árboles senlleres, me parece unha cousa moi acaída, que a mí se me pasou. Ben, estou encantado de que se pode engadir. O de, en fin, o das plantas que se triture os refugallos, estupendo, non teño ningún problema. O dos verxeis ou bosques comestibles, pois, este de que se posibilite que a ciudadanía poida de forma altruista mellorar, tal, pois me parece unha aportación moi acaída, porque é unha aportación, ademais, didáctica, pedagóxica, que poden participar colexios e a ciudadanía en xeral. Eu non tengo ningún vinte en que se poñan como engádegas na miña moción. Se vostedes lles parece ben. Está dicindo todas as engádegas de Suma Ribeira. Sí, que realmente é das árboles senlleiras, é de que se a xente quere colaborar e preparar un anaco de bosque de maneira didáctica, xa se fan os colexios, me parece, en algúns momentos. Sí, pero que quero decir, vamos a ver, é que, bueno, eu creo que eso é máis de filosofía que de outra cousa, non teño inconveniente, pero a votación ten que ser ben clara o que estamos votando para que o señor secretario redate correctamente o acordo deste pleno. Vostede... Que se contrate a elaboración dun plan. Que se contrata a elaboración dun plan. Todo como sigue. Vale. E despois engaderíanse as propostas de Suma Ribeira, a partir do segundo. Vale, pois entonces... porque teñano claro os señores concellales. Se vai a votar a moción do bloque incluindo o que é a contratación do plan e engadindo o que son as suxerencias que fai Suma Ribeira. Por lo tanto, pasamos a votar a proposta. Votos a favor? Pois unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é presentada polo señor Mariño de Bricio sobre a habilitación dun aparcamento no centro de día de familiares enfermos de Alzheimer. Ten a palabra, señor Mariño. Gracias, señor alcalde. Esta moción viene a colación de la moción presentada por nuestro grupo en septiembre. Antes de nada, señor Reguiz, señor concejal de tráfico, usted me proponía hace escasamente un mes que no iba a leer la moción si yo cambiaba los acuerdos de la moción, porque según usted en aquel momento la consideraba usted ilegal. Mire usted, yo estoy dispuesto a retirar parte de la moción si usted, en vista de que nos acusó de ser ilegal la moción, usted presenta en este momento la dimisión como concejal de tráfico. Si acepta eso. Vale. Non me interrumpa, que tamén pode dimitir el de concellal. Exactamente. Por lo tanto, non crucen, diríjase ao que é a presidencia e non crucen entre asistentes a este pleno ningún tipo de comentario. El partido Barbanza Independiente, como le dije antes, presentó en el pleno ordinario del mes de septiembre una moción para habilitar a los familiares de usuarios
del centro de día para aparcar en la zona de carga y descarga delante de la pastelería fina, para entendernos, con la señalización adecuada, y pidiendo también una ampliación del tamaño de la rampa en esa referida zona. En el debate y votación de esa propuesta, el señor alcalde manifestó en su intervención que, palabras del señor alcalde, dígolle claramente a todo o mundo que cada un vote o que queira, pero eu non vou incumprir a lei. As mocións non poden ser, por moito que este pleno decida, contrarias á lei. E insistió en su postura anunciar que sepan que, sintiéndolo mucho, el señor alcalde no va a cumplir una proposición que es ilegal, o eso dijo en ese pleno de septiembre. El partido Barbanza tenía conocimiento que en las ordenanzas recogía que o Concello poderá dar autorizacións excepcionais para que determinados vehículos ou usuarios poidan utilizar esas zonas de carga por 30 minutos. Tales autorizacións se iban a acreditar con tarxetas concedidas por la Administración, por la Policía Local. Por ello, ese grupo entendía que se ajustaba a lo solicitado. El partido Barbanza, en ese momento, solicitó de forma informal un informe a los servicios jurídicos, al secretario municipal, en el cual nos informaba que en los expedientes estaba conforme a las ordenanzas la moción. De otra manera ya no hubiera venido. En función de esos criterios, el secretario municipal del ayuntamiento estableció las siguientes conclusiones, que también lo tienen todos ustedes ahí. El acuerdo aprobado por el Pleno en sesión del 30 de septiembre deberá ajustarse en su ejecución a lo dispuesto en el artículo 13.8 que le estaba yo leyendo antes, no pudiendo esa parada superar los 30 minutos. Se recomendaba, ya sé por dónde pueden ir ustedes, la emisión de un informe por parte de la policía local. En virtud para ir resumiendo, en virtud de todo lo expuesto, el partido Barbanza, en esta moción, insta al señor alcalde que pida disculpas, que rectifique públicamente las palabras pronunciadas en el Pleno en las que hizo referencia a la ilegalidad supuesta, que no está, del acuerdo adoptado para habilitar a los familiares usuarios del centro de día para aparcar por tiempo limitado en esas zonas de carga y descarga. De igual modo, entendemos que debería hacer lo mismo el concejal, hasta ahora, de tráfico, el señor Reiris Lampón, que hizo mención a unos supuestos informes solicitados a la policía local sobre dicha cuestión para defender la ilegalidad referida. En el segundo punto que traemos aquí, exigimos al señor alcalde que haga efectivo, una vez más, el acuerdo plenario y adopte las medidas incluidas en la moción presentada por nuestro partido para habilitar a estos familiares en el centro de día para aparcar por tiempo limitado, 30 minutos, que como todos sabemos, ese dejar ese familiar pues raramente supera los 5, 7, 8 minutos, y que fueron aprobadas por la mayoría de la corporación. No olvidemos también eso. En caso de que no se hagan efectivos estos puntos, nosotros indicamos, bueno, ahí con esa retórica, una reprobación de la conducta del alcalde, entendiendo por reprobación de esa conducta qué entendemos nosotros y qué queremos llevar en este punto con esa reprobación de conducta. Pues esa reprobación a esa prepotencia de cómo el señor alcalde se dirige a los concejales de los grupos, a esa falta de verdad y a primar intereses por encima de los ciudadanos. Y esa reprobación de conducta va incluida también esa prepotencia a veces cuando hace un año, hace dos, se reía de un grupo de redes sociales diciendo que, bueno, que poco más que los despreciaba. Y una reprobación de conducta también significa que no se puede tasar de ilegal una moción cuando, queramos o no, pasa todos los filtros de comisiones, etcétera, etcétera. Reprobación al concejal de tráfico hasta ahora, Víctor Reiriz, que siguiendo la escuela de su jefe, del alcalde, se permite el lujo de decir que cambiemos los acuerdos de la moción. Y reprobación al concejal hasta ahora de tráfico por desconocer la ordenanza y faltar a la verdad. Reprobación
al hasta ahora concejal de tráfico por, digamos ya, los líos de tráfico que hay en esta ciudad, empezando por el Malecón. Y de momento, nada más. Muchas gracias. Pues, señor Pérez Barral. Señor Ferrón, perdón, que cando me levantan a man a veces de diante non vexo de atrás. Disculpe vostede, ten a palabra. Senón, unha vez me quedo sin turno, senón. Ben, vamos a ver, eu vou ir a... Aquí hai unha proposición do PBBI, pero eu que querría falar respecto desta proposición é o tema que a nosotros desde Suma Ribeira pois nos parece, entendemos que máis relevante, e máis relevante que hubo unha proposición que se aprobou no pleno anterior e que se esa proposición, fora de que se entren outros tipos de confrontamentos dialécticos, se esa proposición se axustaba a legalidade, a cuestión é se se axustaba a legalidade ou non se axustaba a legalidade esa proposición. E se axustaba a legalidade da proposición, bueno, pois non llevemos moito sentido, quen está falando non lleve moito sentido a que se modifiquen de novo esa cuestión. Ben, non só eso, senón que, entón, en outras cuestións, nosotros non, bueno, a mí non me corresponde, nin temos interese en entrar en eso. Ben, ao respecto desto, simplemente de decir que sin intentar, porque algunha vez aquí pasa que un, como concelleiro, pois, no exercicio da súa función, pois, fai comentarios ou fai valoracións, entendendo sempre que se entenden desde a mellora das intencións políticas, se comparta ou non. Entón, quero dicir isto porque aquí non se trata, cando se fala un, de intentar criticar a ningún traballador deste concello, ni nada disso a respecto parecido. Pero, a meu entender, o noso entender do que está falando, se nos presenta, eu que creo que se debería presentar, se que se está falando da interpretación da legalidade, sería un informe xurídico, unha asesoría que o Concello se presentara un asesoramento con respecto a isto. E despois outros, e hai un regulamento e hai unhas normativas de tráfico, e se lee o texto de que fala da normativa, a meu entender, entra perfectamente dentro da legalidade o que se acordou. E, bueno, sin quitarlle relevancia ás opinións de distintas persoas, pero, bueno, a mí o que me interesaría, máis que, e por eso decía antes, que ter a opinión de quen é en este momento o xefe da Policía Local ou de outra persona que me merece todos os respetos, é que se fora un informe xurídico que falara ou avaliara da validez de facer as cousas dunha maneira ou de outra, con respecto a isto. E isto é o que nos interesaba destacar. Simplemente sinalar tamén, pero sin ánimo de non me vou aplicar a min beneficios que non lle otorgo a outros en canto asesor xurídico, e quen está falando non é asesor xurídico de ninguén, pero sí que, si vale a expresión, preparando os nosos deberes como concelleiro, pois sí que me permitín facer unha indagación, e hai un Real Decreto 1056/2014 de 12 de decembro, publicado no BOE, no que fala da regulación en castelán de las condiciones básicas de emisión e uso da tarjeta de estacionamento para personas con discapacidad. E no seu artigo 7 di derechos de los titulares y limitaciones de uso. Y di que los titulares de la tarjeta de estacionamiento tendrán los siguientes derechos en todo el territorio nacional siempre y cuando exhiban de forma visible la tarjeta en el interior del vehículo. Y entón, aparte de decir outras cousas, di no apartado D, parada o estacionamiento en las zonas reservadas para carga y descarga, en los términos establecidos por la administración local, siempre que no se ocasionen prejuicios peatonales o al tráfico. Entón, bueno, non parece descabellado que, salvo que haxa unha legislación, unha normativa interna, porque depois non vou a omitir, tampouco me estudiei todo, pero que hai unhas transitorias nas que di que algúns temas os desenvolverá o que serían as normas locales da corporación local,
pero entendo que aí non se está distinguindo cando se fai no noso regulamento, o regulamento deste Concello, como non se di nada ao respecto de limitacións a ese respecto, creemos que eso se debe interpretar de unha maneira extensible e sí que creemos que cabería eso. Entón, xa que logo, e para rematar, é que, ben, nosotros xenéricamente, e referéndonos á remoción, sobre todo que se aprobou no pasado pleno, creemos que pode ser conveniente, por tamén outros motivos que podíamos expoñer, pero que non me quería alongar moito, creemos que podería ser conveniente e útil para persoas con discapacidade ou para persoas que, en este caso, acompañan necesariamente, imprescindiblemente, a persoas con discapacidade, de que sí que poidan dispoñer da zona que as limitacións que se indican aquí dun tempo nunca superior a 30 minutos e dentro de que o Concello poderá dar autorizacións que se podan dar. E outra cuestión que saliu aquí neste pleno, na anterior ocasión, é unha argumentación que eu creo que se hai alguén familiar que fai un uso abusivo ou un uso inadecuado dese estacionamento que creemos que pode prestar un servicio, pero non só na zona de carga e descarga por tema dos familiares de enfermos de Alzheimer, sino que creemos que as persoas con discapacidade demostrada respecto disso poderían utilizar outras zonas de carga e descarga do noso Concello, pero non é o tema que nos ocupa en este momento, non? Pero que sí que creemos que, se en algún caso hai un uso abusivo, o que debería facer, na medida das posibilidades, é a Policía Local, a autoridade competente, e perseguir esos usos abusivos que creemos que podían ser motivo de doble sanción. Unha sanción é pola ilegalidade de estar aparcando nun sitio sin estar en ese momento prestando un servicio a unha persona con minusvalía, aparte de que unha sanción cívica, unha sanción a maiores porque se está, digamos, facendo un uso inadecuado dunha documentación que se dá para algo concreto, non? E creemos que iso se debía regular de ser drásticos ou ser rígidos a hora de multar calquera uso que se faga inadecuado e que perturbe realmente tareas de carga e descarga. Ahora, e xa para rematar, e a ver se o digo por última vez desta intervención, para rematar, sí que decir que todo aquelo, sin querer facer tiros por elevación desta cuestión, pero todas aquelas medidas, e non só esta, que podan contribuir a que as persoas con discapacidade que se valgan por si mesmas ou que teñan que realmente depender de outras persoas, como no caso que nos ocupa en este momento, creemos que debe haber unha flexibilidade de interpretación das normas que debe estar regulado para que todas as facilidades son poucas e todas as facilidades non consiguen moitas veces salvar a discriminación que por razóns físicas moitas veces teñen que padecer persoas que están sometidas a estas situacións de minusvalía. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Pérez Barra. Ben, moitas grazas. Desde o BNG entendemos que se está a crear unha polémica interesada entre o Partido Popular e o Partido Barbanza Independiente, que no final non está resultando beneficiando ao conxunto da veciñanza de Ribeira. Vaya por diante que desde o BNG rexeitamos as declaracións feitas polo alcalde de Ribeira no pleno do mes de setembro de 2019, nas que aseguraba que cada grupo podía votar o que desexase porque vostede, señor Ruiz, non ia cumprir co dito acordo. Esas declaracións, para nós, denotan unha falta de talante democrático de primeiro nivel e están fora de todo lugar, non? E sobre todo cando estamos nunha corporación municipal onde unha das cousas fundamentais que debemos facer é debater os diferentes puntos de vista. Por outra banda, tamén non entendemos a actitude que está tendo o Partido Barbanza Independiente co PP e o PP co Partido Barbanza Independiente, na que existe claramente unha guerra aberta para ver quen pode, desculpando a palabra, fastidiar máis ao contrincante, sen importarlles o máis mínimo o interese xeral da veciñanza deste Concello. Vostedes, señor Ruiz, señor Mariño, teñen un evidente problema, que é a súa incapacidade para falar e chegar a acordos. Existe unha rivalidade entre ambos que é lexítima, non vamos a dicir que non, mas desde o BNG consideramos e non imos entrar no xogo, no seu xogo, pois a vostedes dades igual levar por diante os intereses xerais se conseguen facerlle unha cambadela ao seu contrincante. Os informes técnicos que nos presenta hoxe aquí o equipo de goberno e que están asinados polo xefe da Policía Local
Especifican que as zonas de carga e descarga non poden empregarse por persoas particulares e teñen un uso restringido a persoas que traballan facendo os servizos de carga e descarga. Sabemos as dificultades que teñen estes traballadores e traballadoras, nos que efectuar o seu traballo en Ribeira moitas veces é complicado debido ás poucas zonas de carga e descarga que existen e tamén aos moitos negocios que hai. Malia isto, somos coñecedores e coñecedoras no BNG das necesidades que existen na zona para deixar, mais sobre todo, para recoller as persoas usuarias do centro de Agadea. Por iso, entendemos que se o regulamento e as ordenanzas non satisfán as súas necesidades, pois tamén están para cambiarse. As cousas non están inamovíveis durante os anos, non? Nos entendemos que aquelas normativas que fan que non responden á sociedade, pois deben cambiarse, non? Calquera que sexa, esta pode ser unha delas. Nós, dentro do BNG, como vostedes están xogando cos intereses sociais da veciñanza por un motivo de disputa política, nós consideramos que debemos ofrecer unha solución lonxe de toda a disputa que están vostedes a facer, non? Consideramos que se deben aumentar o número de prazas de uso exclusivo, e poño exclusivo non por casualidade, senón porque o acordo ou o que fixo o Concello foi habilitar prazas de aparcadoiro exprés, pero as prazas de aparcadoiro exprés non están dándolle a solución aos usuarios e usuarias porque poden ser usadas por calquera persoa de Ribeira e, polo tanto, pois non cumpren co seu cometido de darlle unha solución a esta resposta, non? Para evitar que un partido defenda se habilitaron un número de prazas suficientes e outro diga que non e volvamos a ter estas discusións, dentro do BNG propoñemos darlle voz ao organismo que mellor pode coñecer, sen ninguna visión partidista, as necesidades das persoas usuarias, isto é, darlle voz á dirección de Agadea. Desde o BNG consideramos que quen mellor coñece as necesidades das persoas usuarias son os profesionais que traballan neste centro, polo que propoñemos que se no prazo dun mes persisten as necesidades de habilitar un maior número de prazas, que desde o Concello ya se habilitemos. Obviamente, isto require tamén un control por parte da Policía Local, vixilancia e información. Somos tamén coñecedores e coñecedoras de que a Policía Local non ten un número suficiente de efectivos e que, polo tanto, isto require tamén da vontade política e tamén dunha pequena planificación para que esa vixilancia se poida efectuar, non? Se as solucións que se propoñen por parte de Agadea van pola vía de facilitar a chegada e recollida das persoas usuarias, desde o BNG estamos abertos a escoitar esas propostas e modificar, como ben lles dicía anteriormente, que as normativas que sexan precisas. O BNG non vai caer no xogo nin do Partido Popular nin do PBBI. Se vostedes queren continuar con actitudes máis propias da infancia, ao meu entender, que de resolver problemas da veciñanza, alá vostedes, mas non van a contar coa complicidade do bloque. Seguiremos traballando para respondermos de mellor xeito posible á demanda social que é lóxica e natural como esta, lonxe de disputas e rivalidades estériles. Por iso, nós, dentro do BNG, propoñemos unha emenda, non entramos nos puntos primeiro e terceiro. Consideramos que son unha cuestión política do seu grupo, señor Mariño, e que, polo tanto, a emenda que nos facemos é a de sustituir o texto orixinal punto 2 por unha emenda de sustitución na que se habiliten máis prazas de estacionamento temporal con uso exclusivo, que é importante dicilo, con uso exclusivo para as persoas do centro de Alzheimer, e que estas sexan habilitadas nun prazo inferior a 15 días, porque tamén, senón, podemos xogar ca picaresca de que o goberno nos diga que se está facendo, pero non temos maneira de fiscalizalo, polo tanto, queremos poñer ese prazo menor a 15 días, non? Obviamente tamén, cando se habiliten, pois hai que sustituir ou trasladar algúns obstáculos, como son alcorques de árbores, algunha papeleira que está mal situada, e que, polo tanto, impide que as persoas que teñen mobilidade reducida pois poidan pasar efectivamente, non? E tamén poñer unha rampa e ali formase charcos de auga que para unha persoa moza pois non é ningún problema, pero que para persoas maiores pois implica que se teñen que mollar, non? Nos entendemos que tamén pode haber un punto 2.2 no que pasados 30 días naturais desde a habilitación de prazas
de persistiren as necesidades para as persoas usuarias do centro de Alzheimer, incrementarase o número de estacionamentos temporais exclusivos para as persoas do centro até chegar ao número que fose preciso. Esta necesidade verificarase coa dirección de Agadea e daráselle conta aos grupos municipais que integran a Corporación Municipal. Importante tamén, destaco, a necesidade de que sexa verificada esta necesidade con Agadea, porque consideramos que é quen mellor coñece as demandas dos usuarios e usuarias, e que, polo tanto, se a dirección de Agadea nos di que esa solución é suficiente, pois nós teremos que aceptar esa solución que nos dan, non? Pois eles e elas son as profesionais que mellor coñecen esa situación. En caso de que non sexa suficiente, pois dentro do Concello teremos que habilitar máis estacionamentos exclusivos para estas persoas, pois é unha necesidade social que temos que responder, non? Quero que se me entenda ben a proposta que facemos. Non imos entrar nese xogo de se temos que reprobar a un concelleiro ou alcalde, máis alá de que non estamos de acordo para nada coas expresións utilizadas polo señor Ruiz Rivas no pleno pasado, mas entendemos que o Bloque o que quere facer con esta emenda é buscar unha solución en positivo, porque a nós o único que nos interesa é darlle solución ás persoas usuarias deste centro. Non nos interesa máis nada. As leas que poidan ter vostedes teránse que resolver como vostedes poidan, pero nós o que nos interesa é iso, resolver este problema que teñen as persoas usuarias do centro da Agadea. Agardo que se teña entendido o sentido desta emenda e que poida ter a súa acollida. Mais nada, moitas grazas. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista queremos facer unhas consideracións. Aquí necesitamos buscar un consenso para darlle solución ao problema existente, dentro evidentemente da legalidade, facilitando a accesibilidade para os usuarios do centro de día, regulando o horario nos sinais de tráfico, poñendo uso exclusivo das zonas express entre os usuarios da Agadea nos horarios entre as 9:30 e 10, de 3 a 3:30, bueno, de 15 a 15:30 e de 19 a 19:30. Tamén consideramos que se debería de emitir as autorizacións pertinentes para que podan acceder pola Rúa de Galicia cando as condicións climáticas ou físicas do usuario o faga necesario. Consideramos que se deben de eliminar os alcorques na zona onde están as paradas express para facilitar a accesibilidade sin barreiras arquitectónicas dos usuarios. Tamén quixéramos que se habilitara outra plaza express na zona, como ben indicou aquí o BNG. Estamos de acordo con revisar a reglamentación de circulación e regular os espacios reservados por usos abusivos, como comentou Suma Ribeira, en zonas exclusivas. Estamos tamén de acordo coa apreciación ou as apreciacións do BNG e de acordo coa súa emenda. Gracias. Gracias, señor Vilas. Bueno, vamos a ver. Eu dixen algunha vez que tiña pouca capacidade e sorpresa xa na política despois de tantos anos. Esa quizá fora unha das mentiras máis grandes que teño contado en este pleno, porque me sigo sorprendendo. Sigo me sorprendendo de que un tema que non debeu chegar nunca a este pleno vaya a entrar por segunda vez. E por que o digo? Porque estamos en contacto, pero permanente, ca dirección da Agadea desde fai moitos anos, por este e por outros problemas. E por que o digo? Porque nunca que eu teña conocimiento chegou ao responsable de tráfico nin ao alcalde ningunha queixa de ningún usuario. Polo tanto, cando se toman medidas, non se están tomando a favor ou en contra de ningún usuario que nunca manifestou ningunha queixa. Extrañame, pois, que usuarios que podan estar afectados non se dirixiran en ningún momento nin ao concellal nin ao alcalde. Dirixíronse ao señor Mariño. Paréceme moi loable se así foi. Pero digo eu que o que debeu facer o señor Mariño
Era falar ca dirección e falar ca policía local sobre as medidas que se podían propoñer. E casi lle diría un pouco máis, falar co concellal ou falar co alcalde, mira, teñen este problema, non podedes resolver. Se o alcalde non lle fai caso ou a resposta que lle dá, efectivamente, podría vir a pleno. Pero tomamos unha decisión que é vir a pleno para que se sepa que hai un gran revuelo, hipotéticamente, por moita xente, cando, volvo a repetir, ao Concello e ao concellal nunca lle viñeron. Nunca lle viñeron, señor Vilas, que teña conocimiento. Estamos falando cando presenta o señor Mariño a súa moción. Correcto. Nin se dirige a nós para solucionalo e presenta unha moción. Di o Bloque, estas son cosas de las peleas del señor Mariño e del señor Ruiz. Perdón. Ustedes son cómplices de axudar ao señor Mariño agarrando ao señor alcalde para que non poda defenderse ou ejecutar o que son as súas competencias, que son a de tráfico, entre outras. Por que yo digo? Porque que propoñían vostede? Nun sitio onde hai 400 aparcamientos e onde teríamos a libertad de poñer 6 para a Gadea, 8 para a Gadea, o que vostedes queren, o que piden, a solución que vostedes queren e que votaron en este pleno, senón non habría ese problema, foi que se utilice a carga e descarga. Vostedes que son tanto de falar con todo o mundo, falaron ca Asociación de Empresarios, falaron ca hostelería deses lugares e falaron cos que habitualmente fan carga e descarga para que lle dixeran se eso se necesitaba. No, vostedes dixeron que era a mellor solución. Vostedes, perdón, señor Mariño, perdón, escúcheme usted que despois va a hablar usted. Es que tienen unha manía, de verdad. Es que, en fin, eu teño unha educación que intento manter en todo momento e lugar na miña vida. Eu pido yo mismo que non é tan difícil, porque senón ao final vai a parecer que efectivamente están aquí dous jalos a ver quen é máis machito. Yo, como alcalde, con usted non teño, de verdad, me vou a desviar medio centímetro do que son os meus deberes e as miñas obrigas. Non se preocupe. E volvo a ofrecer o diálogo para isto e para moitas máis cousas, en vez de optar por o que optaron. Pero ustedes, todos, non votaron a emenda do Partido Popular. Cal era a emenda do Partido Popular? Escoitamos á Policía Local. Escoitamos á Dirección da Gadea. Tomamos unha serie de medidas que son medidas express. Miremos se funcionan e se non funcionan, cambiémolas. E vostedes dixeron, non, carga-descarga. Que dixen eu aí? A mí me chaman chulo e prepotente. Non, eu o que son claro. Non engaño nunca a ninguén. Non engaño nunca a ninguén. Eu, desde o primer momento, xa non se ría, señora Herminia, que usted, se yo engañaba, estaría comigo engañando al personal. Vale? Pois entonces, vale. Por favor, que non me hagan llamarle al orden, señora Pereira, tampouco. Señora Pereira, non me hagan llamarle a nadie al orden. Vale. Eu dixenlle desde un momento, acórdense, o primer día que tuve a minoría. Si vostedes o que queren é que no que a lei a min me dá a competencia e no que non é unha disposición claramente política, é cambiar as decisións miñas como alcalde, teñen unha alternativa, que eu non sea alcalde. Pero, lóxicamente, cando veño ao POS, cando veño a outras cousas, a potestad para facer ou dar a iniciativa é miña. Porque se ustedes me queren sacar, evidentemente terán que ir por outro camiño. Son así de claro. Isto dirá, é chulo, non? Pero eu son o alcalde. Da mesma forma, digo que eu nunca vou a levar nada adiante que considere que non é legal. Ahora ben, aquí se me piden unhas disculpas ou se me pide unha rectificación. Eu creo que todos ustedes son o suficientemente inteligentes e son o suficientemente clarividentes para saber que cando eu digo que non é legal non a moción do señor Mariño, senón o que propón, estou falando na jerga ou no lenguaxe da xente. Eu non lle estou chamando delincuente, nin digo que sea un ilícito penal. Estou falando que, desde o meu punto de vista, incumple unha ordenanza, si queren digo, é unha infracción administrativa, soy máis fino, e
no digo ilegal, vale, pero calqueira de ustedes sabían exactamente o contido das miñas palabras, que era decir, eu non vou a facer algo que me di a policía local que non é conforme á ordenanza. Vale? Iso era a intención das miñas palabras. Por lo tanto, se hai algún ribeirense, incluído os que están aquí, que entenderon que esas palabras eran literales e que os estaba engañando, a eses ribeirenses eu lle pido perdón. A eses. Os que teñen a suficiente luz para ver que eu non iba por aí, creo, sinceramente, que sí que están utilizando torticeiramente as miñas palabras. E volve a vir a este pleno. En este pleno se volve a pedir exactamente o mismo, porque o señor Mariño, o que está pedindo de novo, despois de as medidas e de saber, ou debía saber, o que propón a policía local, é que utilicemos un carga e descarga. Sí, pois eu le digo que non é a mellor solución que quen ten que aplicar. Pero, por favor, señor Mariño, pero mire que usted que fue a los mejores colegios, ¿eh? Oye, sí, por eso, sí, yo que te curas como usted. Supongo que usted incluso fue bastante más que los míos. Pero parece que yo me entró más que a usted lo que es la educación y respetar al de enfrente. Sí, exactamente, una barbaridad. Me vuelven a pedir, o el señor Mariño o que pide, é que utilicemos unha carga e descarga. Cando a policía local di dúas cousas. O primeiro que di é: entendemos que a ordenanza sí crea excepcións, pero esa excepción está feita para carga e descarga, non para outro uso diferente. Pero, independientemente, a policía local o que nos di a todos é a solución que propón non é a mellor, porque esa carga e descarga é necesaria, é, igual que decía o señor Pérez Barral, é que aparcamiento exprés pode estar ocupado e a carga e descarga exactamente igual. E que pasa se chega a vez un camión e chega un usuario? Temos un problema? Non, sí, claro, quen llega antes? Vale. Esa é a solución cando temos 200 aparcamientos que podemos facer exclusivos, que podemos facer exprés. Eu acepto a súa proposta, pero a súa proposta e as que fixo o señor Vilas son precisamente a clara demostración que vostedes no anterior pleno votaron o que non tiñan que votar, solo seguramente para que o alcalde perdera unha moción. Porque senón non estarían cambiando ahora esas propostas. Porque prácticamente a do señor Pérez Barral é a nosa. Non, é que poñamos un cartel. A mí, se eso mo di no pleno anterior, digolle que sí, en exclusiva para os usuarios. Pero despois, o segundo punto é o mesmo que dixen eu. E miremos se funciona ou non funciona. Porque vostedes saben que a día de hoxe poden entrar hasta a porta. É dicir, que estamos falando de uns usuarios que poden entrar hasta a porta. Vale? E que tamén se acordou que a dirección da Gadea se acordou que non teñan que chamar a policía local para chegar á porta de donde reciben o tratamento. Porque antes teñan... bueno, hombre, pues sí, bien, señor Mariño, usted siga, pero haga lo que haga, por moito que unha maioría... A veces, eu escoitei moitas veces, sobre todo cando é absoluta, é que as maiorías non son boas. As maiorías igual non son boas cando abusan, sea de un solo ou sea xuntando tres. Vale? E outro día vostedes tomaron unha decisión que aquí mismo están retificando. Están dicindo que non é a mellor. E eu o que propoño é, o que xa lle dixemos á Gadea, que podan entrar hasta a porta, vale? Que miremos con máis aparcamiento exprés se funciona ou non funciona, e se non, cambiémolo, porque o que queremos é solucionar o problema. O señor Pérez Barral di, pero que sean exclusiva esas horas. Eu digolle que sí. Se usted acepta, se vota a nosa e a súa xunta. Eu digolle que sí. E, polo tanto, eu creo claramente que, efectivamente, o señor Mariño ten moita intención de pelearse comigo. Pero, señor Mariño... Non, home, senón xa lle digo, senón usted non, usted viría e lle diría, mira, señor alcalde, es que me dijeron unos usuarios, que por cierto... ¿Le han cantado la canción de Tasca ya hace... Sí, pero usted dijo, usted que no es nada mentiroso, dijo, al día siguiente las voy a presentar en el ayuntamiento, lo hizo. Para que usted analice. No, perdón, no me conteste que no... No lo dije tal cual. Sí.
No, no, perdón, dijo, mañana mismo la voy a presentar en... No, oiga, revise ese documento igual que revisó mis palabras, revise y ya verá cómo dijo que al día siguiente las iba a presentar. Vale, bueno, esa es claramente, si usted ve que hay algún usuario y usted quiere solucionarle el problema de los usuarios, lo primero que tiene que hacer é ir a quen yo pode solucionar. Mira, hai isto, que tendes pensado facer? Me piden isto. Home, pois a min o da Policía Local me di que non é o mellor, que te parece isto? Pero este non foi por aí. Vale? Usted foi por donde pensou que podía facer daño. E quen di que ahora está al margen, porque isto é unha peleita entre usted e yo, foron os que, ca súa decisión, hoxe fagan que volva a vir isto aquí. Porque a proposta e a solución que daban non era a mellor. E eu volvo a repetir, eu non estou para pelear con usted, estou para solucionar un problema aos usuarios. Que considero que foi o mellor? Deixarlle entrar hasta a porta sin que teñan que avisar. Que hai que mellorar o acceso porque evidentemente se veñen desde fora hai que ver unha rampiña para que podan subir a acera. Efectivamente, pero aquí se propuxo que subiran pola acera, os coches. Recorden, por iso eu creo que a veces a maioría non dá precisamente a razón, e hoxe vostedes están nos reconocendo que as súas emendas. Por lo tanto, a miña proposta é aceptar a súa, é que miremos se funciona ou non funciona, e con eso veremos se están servidos os usuarios de Agadea. Ahora, se con eso queda servido o señor Mariño, non sei, seguramente insistirán outra cousa, porque son moi mentireiro e son moi prepotente, eso é o funto da vida. O que son é un tío que son absolutamente claro, e a veces ser o suficientemente claro leva a que digan, mira, este lo que dice, non é un farol, é que claramente os meus principios expoños a todo o mundo, a vostedes e a que me quere escoitar. Entonces, non ten o señor Mariño para rematar, e despois, en todo caso, antes de votar, pois lle digo o sentido das súas emendas e se acepta, señor Mariño. Señor alcalde, a usted le llegan lo que le llega. Hace unos días había un tema de la depuradora y decía que tampoco le habían llegado los informes. Según me dicen, no lo he podido constatar, según me indican, la dirección de Agadea puso por registro las quejas diciendo que no se ajustaba bien lo que se había aprobado aquí. Usted puede poner todas las plazas express que crea, lógicamente, y se pueden crear todas las plazas que se crean más para Agadea, pero eso hará del malecón el caos de los caos, como usted. Entonces, nosotros lo que proponíamos, antes de empezar a leer aquí la réplica, lo que proponíamos era usar ese carga y descarga, que usted es R que R, usarlo para no bloquear más plazas ya en el malecón para todos los vecinos de Ribeira. Y después, bueno, ahí en parte el señor Pérez Barral hizo una exposición de esa enmienda y nosotros propondremos retocar un poco eso. Ya veo que el concejal en principio de tráfico no me va a responder. No sé si estará buscando más informes en este momento. Podremos esperar. El señor Reiriz, y yo me refiero a él porque la moción el otro día fue explicada por él, me habla de informes. Usted y ustedes, ya que usted ha hablado ahora, han faltado a la verdad. Ustedes no tenían nada de nada en el anterior pleno. A ustedes le contaron, y al señor Rill le contaron que dijera que había supuestos informes y punto pelota. Están acostumbrados a meter miedo para salirse con la suya. Ustedes están con el chip de mayoría absoluta. Y hay que escuchar. Hay que tener cara para que nosotros presentemos una moción, señor alcalde, el 15 de octubre, y usted, que no lo había hecho antes, piden, no quiero hacer más explicaciones sobre esa petición, al jefe de policía, con todos los respetos, y usted, que es un señor letrado, se dice, me parece, ad hoc, un informe el día 24 horas después que nosotros hayamos puesto esta moción. Señor alcalde, señor Reiriz, hay que tener cara y abuso de autoridad. ¿Me deja hablar? Hay que tener cara y abuso de autoridad
buscando informes no vinculantes cuando entendemos nosotros, a lo mejor usted está más letrado y entiende mucho más, que el máximo órgano jurídico, el señor secretario, emite un informe diciendo que la moción y lo que pedíamos estaba conforme ordenanzas. Es usted, a mi modo de ver, perdonen el adjetivo, son un poco patosos en movimiento y estrategia. A ustedes les falta voluntad, me deja hablar, a ustedes les falta voluntad política para aceptar esta moción. Como no podía ser de otra manera, la enmienda del PP es dar vuelta para no ir a la cuestión que la cual la rechazamos. Agradezco al señor Pedro esas aportaciones. Hemos hablado. Yo le diría que en la enmienda que usted nos propone, modificando el punto segundo, nosotros entendemos que aumentar más plazas de aparcamiento al 100%, con todos los respetos para Gadea, supone eliminar más plazas de aparcamiento en el malecón. Por eso nosotros íbamos a usar ese carga y descarga, para no aumentar más plazas. Y estamos de acuerdo, usted me dice en 30 días, yo ya le diría en 15 días, porque este señor alcalde, cuando llevamos una moción rápidamente, hace las cosas el viernes anterior del Pleno. Por lo tanto, yo creo que 15 días es suficiente para que habiliten una plaza más, como dice usted, para Gadea. Tengo que recordar, y en eso les doy la enhorabuena, el BNG en el 2006, tirando un poco de hemeroteca, su anterior portavoz, mirando un día de hemeroteca, la señora Dominga, instaron junto al Partido Socialista a traer el único centro de día que tenemos aquí en Ribeira. Lo cual, bueno, pues muy bien. Les agradezco ese tema. Y tirando de hemeroteca, ahí está. Pero ahora dotémosle a este centro de día que ustedes han pedido en su día con mayor accesibilidad y busquemos la solución. Me dicen también, esa gente que no se dirige también al alcalde ni nada, que esas plazas que queramos poner para Gadea, a poder ser, si pueden ser donde ustedes a prisa y corriendo, colocaron el viernes anterior plazas express. Pues mire usted, esas plazas express a prisa y corriendo, la gente, los familiares de Gadea piden que en esa zona donde han puesto ustedes la zona express, ahí quieren ellos las plazas de Gadea, porque tienen más a tiro de piedra directo las plazas. Bien, y trasladando donde están ahora las plazas de Gadea, pues puedan ustedes poner las zonas express, que vienen muy bien para potenciar el comercio local. Y después usar la carga y descarga con las tarjetas identificativas oportunas, para que si llega un familiar y tienen esas 2 o 3 plazas ocupadas, para no extender más. Ya sabemos que usted a golpe de mano puede poner todo el malecón bloqueado y todas las plazas que haga falta. Pero bueno, para no irnos a más plazas, usar la carga y descarga en el periodo de 8 a 20 horas, porque ahí, y el reglamento lo permite, porque ahí hay familiares que pueden llegar a distintas horas. Me parece más acertado que la solución de las zonas express creadas por ustedes, puesto que eso, con todos los respetos, no benefician a los usuarios del centro de día, a los usuarios con discapacidad funcional. Les agradezco ese apoyo, si se puede modificar ese tema de esa plaza a mayores y después el resto usar la carga y descarga, porque, como les venía diciendo, cuando ustedes gobernaban en la Xunta, en boca de su vicepresidente el 2 de junio del 2007, tirando estos días de hemeroteca, dijeron que se iba a construir ese centro de día, que en breve iba a ser una realidad, y que el actual gobierno, por aquel entonces, parece ser que ustedes decían que el Partido Popular iba a hacer en ese lugar un centro de ocio. Señores del gobierno, repito, aquí se necesita, por enésima vez lo digo, voluntad política, para facilitar el acceso a los usuarios y a sus familiares. De lo contrario, tendríamos que pedir, señores, con todos los respetos, señores del BNG, y ustedes también que lo han pedido, yo me sumaría también a ustedes, ya que si el señor alcalde no genera y no busca accesibilidad, yo no sé si nos tendríamos que plantear aquí, sentar todos y decir, habrá que buscar un nuevo centro de día en una nueva ubicación, porque si todos son problemas por el señor alcalde, Reiz, hasta ahora concejal de tráfico, según la normativa municipal, o concello pode permitir ás persoas usuarias do centro aparcar en esa zoa por tempo de 30 minutos. Se non o fai, é porque non quere. Porque vostede prima os seus intereses máis que os familiares que están ali do centro de día. Señor concejal de tráfico hasta ahora,
con su intervención el otro día ha faltado a la verdad. Y me lleva a decirle, ya que usted ha sido tan diligente ahora, en 24 horas ha pedido informes. Usted ha pedido informes, señor concejal de tráfico, para pintar líneas amarillas sin vado delante de en zonas muy cercanas a su propiedad. ¿Ha pedido algún informe? ¿O son derechos, señor concejal de tráfico, hasta ahora adquiridos por su cargo de concejal? Vaya cara tienen ustedes, marcando líneas amarillas sin vados en zonas que no quiero volver a repetir, relacionadas con el actual equipo de gobierno. Lo que proponemos existe en la realidad. Claro que se puede aparcar en carga y descarga. ¿Tiene usted buena vista, señor alcalde? ¿Tiene usted buena vista? ¿Tiene usted buena vista, señor concejal? Pues le voy a enseñar una tarjeta muy grande, muy grande. Aquí tienen Concello de Ribeira, zona de aparcamiento reservado, carga y descarga, 60 minutos, asistencia a domicilio, servicios sociales. Esto existe en la realidad. Y si no lo quieren hacer, no les da la gana por llevar la contraria y por no decir y por no querer facilitar los aparcamientos. Pero estas tarjetas existen, existen. A no ser que me diga usted, señor concejal de tráfico, hasta ahora, que a lo mejor es algo, están cometiendo ilegalidades, ilegalidades. Serán ilegalidades, pues como concejal de tráfico tendrá, escuche, será que entonces habrá que señor Marín. Después dice que no está permitido. Son ustedes unos trileros. Piensan Sí. que con la mayoría absoluta están en minoría. Después dicen que se malinterpretan las palabras. Al final estamos algunos Vale, señor malinterpretando. Mariño, se le acabó Ustedes, su turno. nosotros, Señor lecciones de Mariño, le democracia, de llamo a la legalidad, orden por no primeira nos dan vez. ninguna. Viene usted, Por tanto, vai duplicando o tempo que tiña que falar. Xa me sei deja de trileros, hilarla, entonces, mentirosos, bien, non lle ya sé deixo que- nada. vale, Non ya- lle deixo bueno, nada. pues entonces tendré Xa que acabou. explicar la enmienda que quieren hacer ellos. Pudo explicarlo dentro do tempo que tiña. Duplicou o Estoy seu explicando, tempo simplemente estoy para explicar. explicando. Díxenlle que non ten o Estoy uso da palabra. explicando. Non ten Muy bien. vostede uso da palabra. Bueno, pues Punto. que diga lo que diga. Pero Señor- yo le digo señor que Pe- las cosas no son así. Vale, señor Pérez Barral, ten a palabra. Ben, pois aquí poden ver as persoas que nos siguen no pleno o espectáculo bochornoso que vostedes están facendo, non? Ben, con respecto a proposta... por favor, con non respecto á interrumpa ao proposta- señor Pérez Barral. Por patio de colegio, Por usted. favor, Claro. non interrumpa, xa dixo moitas cousas. Señor Pérez Barral, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, como ia dicindo, entendemos que temos que buscar unha solución, non? E iso é o que nós pretendemos con esta emenda que fixemos. Non entendemos a emenda do Partido Popular, cando menos, ata o punto. Porque, basicamente, nos estamos pedindo prazas exclusivas, non prazas express. En todo caso, nos instaríamos a que se retirase esa emenda, incluindo na nosa as tres últimas liñas: permitir o acceso a vehículos autorizados pola zona peonil sen necesidade de dar aviso previo aos criterios que determina a xefertura da Policía Local, porque consideramos que iso tamén pode ser positivo para que as persoas usuarias se poidan achegar todo o máximo posible a ese centro, non? E con respecto ao 2.2 da nosa proposición, basicamente, nós o que queremos darlle é a voz ao centro de Agadea, que é as persoas que van a ter o criterio moito máis exacto que o noso de se son necesarias máis prazas ou xa, pola contra, son suficientes, non? Con isto, evitamos estas leas que estamos tendo, non? E que tamén, respondéndolle a vostede, señor Ruiz, non foi culpa nosa que este tema volvese a pleno, porque na anterior... Pérez Barral, disculpe, eu dinlle a palabra cando non lle correspondía para falar das Sí, emendas. é bo falar da emenda. Non, vai a falar de... Non, xa está falando de que vostedes non... Vamos a ver, pero un vai segundo, ustedes a falar de señor que non Ruiz. tuvo ningunha responsabilidade en que viñera Nós non aquí. tivemos responsabilidade porque non tiñamos un informe contrario da Policía Local, que neste No, momento perdón, sí temos. vamos a ver, Non perdón. non tiñamos na anterior. Non ten a palabra. Polo tanto... Despois xa yo explico eu. Vale, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Nada máis que quería matizar que eu no mes de suño, principios de xullo, comentei ca delegada de urbanismo este problema que tiñan os usuarios da Gradea. Nada máis. Gracias. Cada urbanismo, dixo. Bueno. Señor alcalde, ellos han intervenido, Vamos a creo ver. que tengo que explicar No y tengo tiene que que decir nuestra usted que posición respecto a esa... perdón, les ha dado, no tiene, les tuvo- ha dado pie pero, señor, a hablar al señor Pérez Mariño, Barral y al señor mire, Vila. señor Mariño, Si usted nos cierra la mire, boca, pues nos cierra claro la boca. que le cierro la boca Pero porque usted falou todo... ha dado pie a hablar a esta gente. Señor Mariño, Por segunda vez. por favor, Por lo tanto, con por todos los favor, respetos, yo tendré le que llamo explicar la enmienda, atención por tendré que primera vez. explicar y darle Señor el Mariño, visto bueno o no a no la me enmienda haga, del señor Pérez por Barral. favor, no me haga tomar medidas que no quiero. yo le estoy Vamos a ver, diciendo que usted tendré que tuvo decirle para lo que dice el hablar. señor Pérez Barral.
pero, por favor, cuelgue e apague su micrófono. Usted ten a posibilidade de falar. E ten que falar un tempo determinado. En ese tempo ten que pronunciarse sobre todo. Dinlle casi o triple do que lle correspondía. Polo tanto, se usted se dedicou a insultar ao señor delegado, se dedicou, perdón, home, no, lo de cara e todo eso a usted no es un impulso. No, que verdad, lo de trileros para usted no es un insulto, es una palabra que habitualmente le dice a sus clientes en la farmacia, ¿no? Cuando llega uno le dice trilero, no, porque no es un insulto, ¿verdad? No es un insulto, y llamarle cara tampoco es un insulto, porque usted tiene una moralidad que es la diferente a los demás. Eu vou explicar, señor Pérez Barral. Independientemente do que diga a Policía Local, que efectivamente eses informes existían, porque se lle pediron, e cando menos eu os escoitei verbalmente, vale, tamén, déjeme hablar, ve como le fastidia cando eu digo algo. É un informe non vinculante. Vale. Había uns informes, pero independientemente dos informes, non me digan vostedes que a solución é un carga ou descarga. Non me digan vostedes que utilizar... Pero, por favor, señor Mariño, circunstancias excepcionales. Donde non existen 400 aparcamientos para poder tomar outra solución. Por lo tanto, poñan como poñan, con informe ou con... Voluntad política. Segunda, le llamo por segunda vez al orden. E la tercera vez que interrumpa ao señor alcalde, vai para a calle. Ten dúas, vale? E creo que xa está ben de educación e de faltar este pleno. Volvo a decir que en estes momentos sinto envidia de outros concellos que empezan a dar o que ten que ser un pleno e que este perdeu precisamente todas as formas habidas e por haber. Volvo a explicar, independientemente de informe ou non informe, cando temos a posibilidad de facer pois prazas solo para eles, cando temos a posibilidade de facer as plazas express, cando temos a posibilidade de facer o que vostede pide agora, vostedes non quixeron mirar se as medidas que había tomado o Concello eran efectivas e esperar a aplicar outras. Non quixeron, polo tanto, con informe ou sin informe, si lle pareceu que a mellor solución era ocupar o carga e descarga. Dito eso, efectivamente, por fin chegou un escrito da Gadea, pero chegou agora, fai 8 ou 10 días. En ese escrito din unha serie de medidas que evidentemente eu non podo ter en conta, como que se utiliza a acera, como se utilice para entrar ao paso de peatóns. Como vamos a utilizar un paso de peatón para entrar en un lugar? Como pode ir un rapaz en bicicleta ou en patinete que poda atropellar un coche por non utilizar o que é unha calle peatonal, donde ten un lugar de rodadura donde pode ir un 10 por hora? Me sigue dicindo que esa é a mellor idea que hai? Home, por favor, polo tanto, a raíz dese escrito da Gadea, se falou co jefe da Policía Local e lle dixen que non teñan que chamar para poder entrar aí. Que entren todos e que aparquen na porta. Aparcando na porta xa debía estar solucionado ese problema. Pero vostede quere que, aparte de aparcar na porta, teñamos 3 aparcamientos exclusivos. Non hai problema. Non hai problema. Ahora, despois siguen sendo aparcamientos express porque é o que funciona. Pero a esas horas, exclusivo para a Gadea. Por lo tanto, eu creo que fomos bastante ben claro. Pero miren, o señor Mariño mesmo cambiou a súa proposta. Xa falou de, incluso, se pode habilitar unha máis en la zona express e tal cual. Xa, estaba indicando por favor, señor Mariño, vale, usted agora xa admite outras cousas que non admitía no seu momento, vale? Pois dito, claro, porque lo importante era que el alcalde perdiera unha votación máis para que la gente viera que está en minoría e que el alcalde es un chulo, vale? Pois dicho eso, o señor jefe da Policía Local fala que a excepción se refire exclusivamente a tarefas de carga e descarga. Eu coincido con el, porque eu non sei, eu non vin ningún escrito que vostede solicitara o que é un informe do señor secretario. Dudo que vostede poda enseñar un escrito que afirma do señor secretario, porque para eso teno que solicitar con un tercio, dudo moito. Segundo, entonces imagino que o que fixo o señor secretario darlle unha transcripción literal do que é a norma
é como ele entende por lei que hai que aplicala. Pero tamén vostede mismo aquí, en ese informe, di que se recomienda la emisión de un informe por parte de la policía local. ¿Por qué usted no lo pidió? Porque no le era favorable. Porque aquí se lo pone. No vinculante uno y otro. Pero quen ten que poñer las multas? O alcalde, o señor secretario ou a policía local? Yo no. Nin poño nin saco. Vale? Nin poño nin saco. Pero quen é o agente da autoridade? Quen é o que chega ali e pode meter unha multa? A policía local, non? Vale, pois como considere que está incumplindo e que está mal aparcado, metelle a multa, despois sacalle usted, se lle parece. No, por eso, entonces, a quen hai que facerlle caso é quen ten que aplicar a norma. Vale, e eu coincido con esa interpretación, perdón, enséñeme se se la firmou, porque dudo mucho que el señor secretario haya firmado algo. Vale, entonces, no puede hablar. No, pero enséñeselo a todo el mundo, a ver si es verdad. Que está firmado. Yo ya sé. No, ¿qué sabe? Ya sé que el informe emitido por el señor secretario carece de esa firma. Vale. Pero es, como dice usted, con ese ter. Pero simplemente no creo que difiriera mucho, y está ahí el señor secretario, para decir que variaría mucho por la firma o sin firma, con lo que me escribió el señor secretario y lo tienen los grupos. Cierre aí. Vale. O señor secretario lle di da Policía Local, aparte de que lo está metiendo en un apuro que yo creo que é totalmente innecesario. Pero vou a decir unha cousa, é que eu sí creo totalmente o informe da Policía Local, porque despois de falar das excepcións, é verdad que se un vai á literalidade, pois evidentemente pon o que pon. Pero mire, aquí hai parte do legislador, porque a ordenanza de tráfico, a parte de reformada, se aprobou no ano 90. O único que estaba ali era eu. Polo tanto, a intención da norma, se alguén pode sabela cando menos, son eu. Mire, despois da excepción, cando fala queda prohibido o estacionamiento en usos de carga e descarga e non sei que, despois de la excepción estamos hablando, no artículo 11, punto D, non poderán utilizar as reservas de carga e descarga os vehículos non destinados a tal efecto, nin poderán excederse do tempo para tales labores, de acordo co disposto en esta ordenanza. Vale? Despois da excepción. Por lo tanto, si vemos non só a literalidade, que efectivamente daría lugar a unha excepción, senón ao que creo que é a intención da norma, eu podo decir que se votei esa ordenanza de tráfico é a mesma interpretación que fai a Policía Local, ali non se debe habilitar a ninguén que non sea para carga e descarga. Si se pode habilitar determinados vehículos que por calquer razón non teñan a habilitación de carga e descarga. Pois, por exemplo, unha moto, por exemplo, un remolque, por exemplo, que se lle estropea a alguén o seu vehículo e ten que ir en outro vehículo. Vale? Entonces, dito eso, eu creo que está ben claro, señor Pérez Barral, eu acepto a súa proposta, vamos a votar a súa proposta. El señor Pérez Barral es lo que, perdón, el señor Pérez Barral entiendo que lo que lleva en su enmienda es, a ver, pues no se equivoque usted al votar, el señor Pérez Barral lo que lleva en su enmienda es aumentar alguna plaza más para Agadea 100%. Y después, entendemos que después se podría usar el carga y descarga, pero si no, en todo caso, si no en todo caso, pues quedaría el punto 2 indicando que se puede aparcar una plaza más para Gadea, y el punto 1 y 3 queda igual. Pero, señor Mariño, cuando usted sea alcalde dirige como é a cousa, mire unha cousa, usted está dicindo, mire como intenta liar, usted está dicindo que se poda utilizar o carga ou descarga. Vamos a ver. ¿1 y el 3 cómo queda? O punto 1 e 3 non estou facendo emenda, polo tanto, o punto 1 e 3 terase que votar independentemente, e cada grupo que vote o que considere. O punto... No, pero non é de sustitución, perdón, Punto único. Punto único de sustitución. Claro. Pero, por favor, señor Mariño, Dios bendito, teño ganas de ir vagas. Xa o dixen o primer día, terei que aguantalo todo así sempre. Me dejará usted a min dirigir o pleno e deixa xa de... Hai unha emenda de sustitución, polo tanto, a emenda sigue sendo de sustitución e eu acepto. Eu pedín, non sei se... Ben, pois entonces voten la mía e dígame de nuevo que no.
¿Entiende? Dígame de nuevo que no a aumentar las plazas express y a que puedan llegar... Vamos a ver. Se usted non acepta unha transacción, hai que ir polo reglamento e votamos a miña. A miña di que podan chegar, e despois a súa. A miña din que podan chegar... Non, se se aproba a miña, a súa non se votaría. Por eso eu digo, se queren englobar a súa ca miña, sería de sustitución xa. Porque o primeiro que hai que votar, a ver se me entenden, é a miña, que é de sustitución. Xa non habería que votar nada máis e salir adiante. Como eu non quero... También está fuera de tiempo esa moción, esa enmienda. Está fuera de tiempo, con lo cual tamén podría decaer. Vamos a ver, o reglamento tamén fala in voce. É o que lle estou dicindo, vamos a ver. Eu din unha solución, me vale calquer outra solución. Eu o que quero é solucionarlle aos veciños e aos usuarios un problema que me transmite a dirección, porque ningún usuario, volvo a repetir, veu aquí. Ningún usuario veu. Ningún. É a dirección. Pero no tiene usted... Que no, por favor, señora, que no ten usted a palabra. Non ten usted a palabra. Non ten usted a palabra, señora. Non escoito. Non ten vostede a palabra. Le llamo al orden por primeira vez. Non ten vostede a palabra. Ten un portavoz que falou todo o que quixo. Non pode. Non, de verdad, mire, se non chegamos a un acordo, se vota polo reglamento e punto. Eu estou intentando chegar a un acordo que a min o que me interesa é solucionar o problema ao veciño. Non se me reproban ou se pido perdón ou non pido perdón. Eu xa lle pedín a todos aqueles ribeirenses que entenderan que eu lle estaba chamando delincuente ao señor Mariño porque era ilegal su moción. Vale? Entonces, ustedes dirán. A nosa emenda engades a súa. Eso é o que dice. Sí. Como? A nosa emenda engade na súa. Exactamente. E suprimo incluso o de que sea... Suprimiríase ao primeiro anaco. A miña emenda, eu estou dicindo de que se utilice a Plaza Express. Unha máis, e que se mire. E usted di en exclusiva. Eu digolle que sí, iso é englobar a súa ou a miña na mesma. Eu digolle que sí. É dicir, agora xa poden entrar á porta. A min, que ás horas de 9 a 9:30 esa Plaza Express non sea utilizada como Express e sea utilizada por HDA, me parece ben. Sí, pero hai que coordinarse co centro para que nos digan que horario... Pero que co centro precisamente estou coordinado, son o único que está coordinado. É que é o que non entenderon. O único que está coordinado co centro... Señor Ruiz, digo porque hai máis horas nas que entran e saen usuarios. Entón, nesas horas, máis que as 9, 9:30, máis que esas... Exactamente, hai de nuevo por la tarde... Efectivamente. Esas horas eu acepto, porque esa sea que me pedía o centro tamén. Por lo tanto, o único que escoitou ao centro, o único que escoitou aos comerciantes, o único que escoitou a todo o mundo fun eu. E a mí non me quixo escoitar ninguén. Por lo tanto, acepto exactamente esa solución. E, como dixemos fai un mes, vemos se funciona ou non funciona. Correcto? Vale. Pues entonces... Señor secretario, si rechazo la moción de la enmienda del bloque, ¿está fuera de tiempo? Perdón por rizar un poco el rito, señor Perra Barral. Está fuera de tiempo. El señor secretario no tiene la palabra. Tampoco. Él sabe cuándo entró la enmienda del bloque. Él sabe, hay enmiendas en boche que el alcalde valora y acepta la enmienda. Si nosotros rechazamos la enmienda del bloque, o sea, pero digo, si la rechazo, por lo tanto, solamente se votaría su enmienda. Usted non rechaza nada, que o alcalde son eu. Non. Vale, o alcalde son eu, e usted non rechaza absolutamente nada. Vais a votar a emenda, porque en boche se fixo 1000 veces, que é incluindo precisamente o seu, e incluindo que podan chegar a aparcar ali. Por lo tanto, o señor Mariño, que siga esperando a ser alcalde, e que siga incordiando todo o que lle dá gana. Entonces, pasamos a votar o que é esa emenda de sustitución co o seu contido máis o meu que é que se podan chegar á porta. E suprimimos a nosa primeira parte que é donde di así como os aparcamientos express sobre outro tipo de aparcamiento, bueno, de ser necesario ampliar
cunha praza máis dita zona, non vai en, si quer sustituímos hasta aí e xa metemos a súa. Correcto? Claro, eliminar os tres primeiros liñas e seguir as dúas nosas emendas. Perfecto, entendeu o señor secretario. En vista do informe da Policía Local, hasta dita zona se suprime, se incluye o que é permitir o acceso de vehículos autorizados pola Rúa Pineonil sin necesidade de previo aviso, e se incluye o que é a emenda do Bloque Nacionalista Galego, tanto de que se faga en exclusiva ese, como en 20 días que se mire se funciona ou non funciona. Correcto? Pois entonces pasamos a votar. Y rechazan el 1 y el 3. Efectivamente, é de sustitución, señor Mariño. Sí, sí, sí. Sí. Votos a favor do mesmo? Vamos a ver, 9... 9 a 4, 13. Votos en contra? 6. Abstencións? 1. Bueno, gracias a todos polo exemplo que lle demos a todo o mundo aos ribeirenses, en fin. O seguinte punto é do señor Ferrón sobre a creación de hortos ecolóxicos. Ten a palabra. Ben, a proposta que traemos nesta ocasión a este pleno, que é sobre en términos xenéricos, sobre a creación de hortos ecolóxicos urbanos municipales, intentando a estas alturas de sesión reducir da medida do posible o tempo de exposición, decir que é unha evidencia que cada vez aumenta máis o interese das persoas pola influencia do cambio climático e sobre o noso futuro como especie. Non só se trata dunha crise climática, senón tamén isto é unha crise que vai con ela de biodiversidade e unha crise social. Dende Suma Ribeira queremos aportar neste senso o noso grau de area dende o traballo municipal seguindo a máxima ecoloxista de pensa global actual local, e esta iniciativa quere seguir a liña que xa, presentamos a ciudadanía no noso programa electoral con algunhas medidas no aspecto medioambiental que entendemos que poden contribuir, humildemente creemos que poden contribuir a mellorar a calidade de vida dos nosos concidadáns e a procura dun concello máis sustentable. Esta proposta trata da promoción e fomento da produción e consumo de produtos naturais, que sexan produtos ecolóxicos, saudables e tamén produtos gustosos, que tamén debe de acompañar na defensa desto o bon sabor destos produtos. É por elo que, como primeira medida de concienciación e avance, propoñemos a creación dos hortos ecolóxicos urbanos municipais. E ben, por outras razóns que xa supoño que terían a ben ler os outros componentes da corporación e estas que acabo de expoñer, solicitamos a aprobación desta proposición de Suma Ribeira e sabendo tamén, ou engadindo tamén, que esta práctica agrícola que propoñemos non ocasiona unha contaminación no entorno e, polo contrario, contribúe a reciclar residuos orgánicos, potencia recursos naturais e é sustentable ao longo do tempo. E é por isto que solicitamos deste pleno a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, que o Concello habilite en terreno urbano, vense xa público ou chegando a un acordo cos seus propietarios para a creación de hortos ecolóxicos urbanos públicos en condicións aceitadas para que poidan ser traballados. Segundo, o Concello fomentará a utilización dos mesmos con campañas de promoción para despertar interés entre a veciñanza, coa finalidade de que as persoas que o desexen poidan inscribirse para cultivar unha parcela. Terceiro, o Concello creará programas e cursos de formación sobre os métodos de cultivo ecolóxico e todo o que se produza en estes hortos será con métodos naturais e non contaminantes. Isto é dicir, en ausencia, por exemplo, de pesticidas, herbicidas, insecticidas, abonos de síntesis ou plantas xenéticamente modificadas. Cuarto, aproveitarás esta iniciativa para facilitar tamén o acceso da veciñanza interesada a coñecemento básico e práctico para a agricultura doméstica.
Ben, si algún dos aspectos que aquí se propoñen nesta proposición, valga a redundancia, pois necesitarán algún tipo de aclaración ou algún tipo de discrepancia que se poidera chegar a algún tipo de acordo, pois na medida das posibilidades de quen está falando, pois o que sí que escoitarei atentamente a todo o mundo, a todas as aportacións e nada, isto é no que consiste esta proposición que propoñemos para debate. Gracias, señor Ferrón. Algún grupo desea intervir? Señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, esta é unha proposición que para nós é moi acaída porque nos concellos onde está gobernando o BNG xa o estamos levando a cabo. Con moito gusto votaremos a favor. Mais nada, gracias. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, nos consideramos que Ribeira ten algunhas carencias como é posible falta de terreno, pero bueno, sempre se pode chegar a algún tipo de acordo cos propietarios e non nos vamos a opoñer a esta proposición. Gracias. Señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Ben, lamento que de verdad pois non se lle faga moitas veces, non se lle conceda o uso da palabra a algún membro desta corporación, simplemente cando se intenta intervir ca mellor das disposicións. Quede claro, e me vou a centrar xa na proposición de Surso, que a intención deste grupo é que se lle solucione o problema a eses usuarios do centro de día é que non se eliminen máis plazas de aparcamento para a xente normal no malecón. Temos que ser capaces de compatibilizar ambas as dúas cousas, señor alcalde, e é posible. É posible tendo ganas e interés Por que e non vai á voluntad. cuestión? Señor Surso, por que non vai á cuestión, por favor? Ferrón, vou á cuestión. Boa cuestión e lamentable que un se teña que salir da cuestión para esta, por ese tipo de actitudes e por ese tipo de proceder. Simplemente decirlle que nos parece pois unha iniciativa interesante de hortos ecolóxicos, pero, bueno, eu personalmente, dende o meu punto de vista, creo que non vai a ter demasiado recorrido. Ojalá, de verdad, ojalá me equivoque. Creo que é perfectamente posible que por parte do Concello pois se fagan esas xestións se non hai unha zona próxima ou unha zona urbana para habilitar ese espacio para crear esos cultivos que sirvan, aparte de concienciar en esa agricultura ecolóxica, en esa concienciar con esa alimentación saudable e concienciar ao mesmo tempo, fomentar esa socialización e ese punto de encontro tamén de persoas maiores e que podan establecer relacións sociais. Bueno, pues simplemente decirlle que por parte do noso grupo vamos a apoiar e que esperamos de verdad, bueno, pues que se chegue a bo porto con isto e que a xente se implique e participe. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Bueno, esta é unha proposición que é moi parecida a que nos presentou o señor Covas tamén no punto número 10. Pero realmente, señor Ferrón, a proposta que usted nos fai é unha medida moi interesante. Señor Ferrón, estuvemos mirando por unha finca que pudera servir para o que usted nos pide. Esta é unha finca que aproximadamente mide 5.000 metros cuadrados situada por encima das chamadas casas baratas, tamén chamada a zona da revolta, según vin no mapa. Esta é unha finca a cual está prácticamente aberta, ten un pequeno murete, pero está prácticamente tamén derribado, bueno, está cerrado por algún lado, pero nada máis. E ademais conta con unha vegetación e con arbolado, que isto implicaría un gasto moi elevado poñer esta finca en condicións de poder facer un horto ecolóxico. Gastos como desbrozar, cortar árboles, sacar raíces, arar terreno, fresalo, etc. Mas os cursillos que usted nos di tamén, bueno, pues tamén entrarían aí. Pero aparte tamén teríamos uns gastos de acometida de agua, facer unha caseta para guardar os apeos, levar compostadores, ou xa son uns gastos que non figuran en ningún presupuesto específico con este fin. Nin creo que existan cando se trata de aprobar, porque como foi un pleno pasado, e queríamos aprobar un 10% dos presupostos, e imagínese usted que haya que aprobar ahora mismo un 100%. Entón, o que lle propoño, señor Ferrón, é ir adecentando o terreno este, pero xa lle digo, está árboles, hai moito arbusto, hai maleza, todo iso. O que lle propoño é ir adecentando o terreno a medida que vaya facendo falta
a petición dos veciños e facer unha lista das persoas interesadas para adaptarnos á realidade da demanda. A parte disto, tamén temos non temos unhas ordenanzas municipales que regulen esta actividade, porque eu penso que o que ali se cultive ten que ser para o uso dos veciños que o cultiven, ou se acaso para unha sociedade tamén sin ánimo de lucro, pero nunca para comercializar estes produtos. Bueno, isto é unha medida que entraría nunha ordenanza, é unha medida que se me ocurre agora, pero seguramente habría que añadir algunhas ordenanzas máis. Nada máis, señor Suso, por nosa parte, se lle digo que a medida é moi interesante. Señor Ferrón, ten a palabra. Eu agradezo todas as aportacións que se fixeron e en principio que se actúe da maneira que se propón e que na medida do posible, na medida da disponibilidade, que se consolide na práctica, que se vaya dotando de espacio e na medida tamén da demanda que haxa e, bueno, o que decía antes, que tamén que todos desde o Concello tamén deberíamos intentar contribuir para que se esperte un interese por este tipo de actividades. máis nada que dicir. Se a quer dirixir usted, sabe que tamén conta con noso apoio. Así nos botan a man, que a verdad que os concellales xa bastante traballo ten, e se pode botarlle unha man tamén é ben vida. Simplemente, antes de votar, como ben saben todos os que nos escoitan, e como saben vostedes, suelo ser bastante xeneroso, e así é na utilización tanto do uso da palabra cos tempos. Pero está claro que para que nos podamos entender entre todos os presentes, o respetar, inda que sea mínimamente un reglamento, é o que nos fai que nos podamos entender. Por lo tanto, ese vai a seguir sendo o meu proceder. Ahora e sempre. Gracias pola proposta. Se lle parece, pasamos a votala. Votos a favor da proposición do señor Ferrón. Unanimidade. E, polo tanto, aprobada. Pasamos ao seguinte punto, que é unha proposición do señor Vázquez Salgueiro sobre a colaboración co Cine de Ribeira para a creación de ciclos periódicos aos nosos maiores durante o inverno. Ten a palabra. Bueno, iba a decir boas tardes, pero bueno, boas noites xa. En canto a esta moción, o PBBI é unha formación moi comprometida cos nosos maiores, e así como se demostra nas diferentes mocións ao longo desta recién comenzada legislatura. Esta moción non ten máis que reforzar a nosa aposta por este colectivo, un colectivo moi sensible, un colectivo o cal debemos ter moito cuidado. Por iso o que buscamos é fortalecer as actividades de cara ao inverno, entre estas, que mellor que disfrutar dunha bonita xornada de cine. A proposta deste grupo municipal é que ao menos durante o inverno facer ciclos periódicos de cine, enténdanse series, películas ou documentais. Isto xa o deixamos a elección dos diferentes colectivos ou en negociación coa Concexala de Cultura, para que estes maiores disfruten de xornadas de ocio no cal socializar e demais. Tras falar coa xerencia local do cine, coméntanos que isto solamente é cuestión de vontade, e que tan pronto se faga unha proposta directa dende o grupo de goberno, pois poderemos comenzar con esta actividade. E falando un pouco da emenda que nos presenta aquí o grupo do PP, poderíamos aceptala como unha engádega á nosa, xa que sí, se ben é certo, non nomeamos aí pois unha colaboración en canto ao club de xubilados directamente, pois é preciso, obviamente, un control non solamente polo club de xubilados, sino outra calqueira asociación da terceira idade que poda requerir algún tipo de interese por disfrutar disto. E non solamente buscamos unha subvención deste servizo para os nosos maiores, sino que o que buscamos é ciclos específicos para a xente do noso concello da terceira idade. Nada máis e moitas gracias. Gracias, grupos que deseen intervir, señor Pérez. Ben, moitas grazas. Pois, dende o BNG,
estamos de acordo non co sentir da proposición, incluso se podería acrecentar máis alá das persoas maiores, non? Porque tamén hai moita mocidade que precisa ou quer ir ao cine por cuestións económicas non pode, non? En ese sentido tamén o Concello podería buscar a maneira de que non só os nosos maiores que teñen todo o dereito e merecen disfrutar dunhas tarifas baixas para o cine, pero tamén a nosa mocidade, non? Neste sentido tamén, como ben dixo antes o señor Vázquez, pódese facer ciclos de cine, de series, pero tamén hai unha cuestión fundamental que moitas veces se pasa por alto, que é a promoción do cine galego, que últimamente nos está dando tantas alegrías e tanto renome a nivel internacional, e que moitas veces nestes cines de nivel comarcal, case local, pois hai imposibilidade de traelas, non? E que, polo tanto, pois, que se teña en conta de se aprobar esta iniciativa de que o cine galego, o cine de autoría propia, pois tamén este aquí na nosa lingua e que se vexa que o noso cine tamén pode gañar festivais de renome internacional, non? Mais nada, moitas grazas. Gracias, señor. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista estamos a favor de axudar a dinamización da infraestructura como pode ser o cine e a socialización dos nosos maiores. Sin máis, imos a votar a favor. Gracias. Sí, señora Ruiz, ten a palabra. Bueno, boas noites a todos e gracias, señor alcalde. Bueno, tamén teño que dicir que teño un neno de 10 anos, de 13 anos, igual que tes ti, Vicente, non? E, bueno, creo que é bochornoso que algún día cheguen a ver os nosos plenos e que acabe de pasar o que acaba de pasar. A mí dame vergonza. A ver, por favor, ningún outro... Ahora vamos. Señor Vicente... Vamos. Pero el que interrompe non ve que é usted, que si lle teño que chamar a atención, perdón, si teño que chamar a atención, chamo eu, pero xa está ben que unha e outra vez faga as labores de alcalde, faga as labores de portavoz, faga as labores do que lle peta. Entonces, cando eu vexo que hai algo que non se sigue o reglamento nin o respeto debido, chamo eu a atención, non faga vostede. Vostede faga muecas, non faga outra cousa. Bueno, pois eu... Dende este equipo de goberno estamos moi conscienciados que a integración e participación social dos nosos maiores na vida social estamos demostrando con todas as actividades que se levan a cabo ao longo de todo o ano en distintas épocas. Este mes ainda acaba de empezar, ao día 21 empezou a dinamización dos maiores, todo, ca memoria, reforzo educativo, cursos de galego, artes plásticas, gimnasia, informática e tamén as mostras de teatro. Bueno, eu quero felicitar ao señor Vázquez por ter esta idea. Foi unha pena que estos apoios está funcionando xa fai tempo, xa que o señor Mariño o puxera en práctica, cando pudo poñelo en práctica, cando ele estuvo de concelleiro e con maioría absoluta. Bueno. A ver, señor Mariño. Por todo isto... Por favor, Por todo isto é para dinamizar... máximo respeto. Se usted non interrumpira, pero ao máximo respeto pidolle a todo o mundo e non me obliguen a ter que votar a ninquente este pleno. Máximo respeto a todo o mundo, con todo o mundo. Ten a palabra, señora Ruiz. Por todo isto, e para dinamizar esta actividade, Samir reuniu ca xerencia do cine e cos presidentes do Club de Xubilados e máis a terceira edad, non só o Club de Xubilados. Bueno, eu non poño en dúbida que vostede o fixera, señor Vázquez. Se o fixo, sabería que o propón o cine non é o mismo que pensa vostede, porque ele só o propón de 4 a 5 en días de luns a venres, e as películas e documentais e teleseries teríamolas que aportar nós, porque eles eso non o poñen. E se tamén se reuneu cos presidentes de maiores, que non o podo decir se reuneu ou non, pois debería saber que eles non mostran ningún interés por este tipo nin de películas, nin de documentais, e menos en estes horarios, porque de 4 a 5 a maioría deles están tomando a siesta, como me din eles. Eles o que si propoñen e mostraron moito interés é por ir ao cine, eso sí, pero queren a cartelera actual, como todo o mundo, as películas que estén en actualidade, e os fins de semana, como todos, en horario normal. En definitiva, traer propostas é moi fácil, o difícil é leválas a cabo.
porque é moi fácil predicar, pero tamén hai que dar trigo. Eu agradezco estas propostas buscando neste censo unha alternativa de ocio para os nosos maiores. Conte con noso apoio para consciencialas. Bueno, nese sentido, vai a nosa emenda. E de aprobala, comenzaríamos a traballar próximamente cos grupos implicados. Así que, nada máis e moitas gracias. Señor Vázquez, ten a palabra. Perdón, despois, se me pode explicar, que non lle entendí ben, os términos en que vostede propón a votación e o que acepta, mo explica. Vale. En canto, pois as plausibles reunións que tuven ca xerencia do cine, que sí, xa lle confirmo que as tuven, e que confirmo que me din que nese horario sería axeitado. Por outro lado, pois falei con algún colectivo de persoas da terceira idade, según eles me transmitiron, tampouco busquei indagar se dormía a siesta ou non, a esa hora, a verdad. Non considerei que fora relevante neste aspecto. Obviamente quero entender que pódese facer unha subvención deste prezo para este colectivo. Pero, isto non implica que non sexan dúas medidas coetáneas e que poden coexistir. Tanto como ben di o compañeiro Pérez Barral, pois que a xuventude tamén pode disfrutar deste ocio, aínda que, podese dinamizar a través de, por exemplo, creación de unha asociación de amigos do cine ou calquera cousa aquí que, pois xa estou facendo un pouco de traballo de Conxecional de Cultura. Con isto, pois, poderíamos aceptar a emenda en canto a que vostede propón e non esa institución, sino engádega, posto que ambas poden coexistir e non son, poden ser independentes e aceptables ambas. Moitas gracias. Gracias. Entonces eu lle propoño que é como é de engádegas, estaría ilóxico se só engadimos. É a súa e a nosa, que diría así: colaboración co Cine de Ribeira e co Club de Xubilados para a creación de ciclos periódicos ao menos durante o inverno e outras accións ou actividades que incentiven a presencia das persoas maiores nas proxeccións cinematográficas, que é a unión de as dúas exactamente igual como vostede propón. E se lle parece, pois tamén está invitado cos servicios sociales, que a señora concellala, a participar en todas e cantas reunións pois cos maiores teñamos, porque efectivamente a min, cando eu xa fai tempo nombro a concellala, unha das accións foi esta, falamos cos colectivos e, en principio, para o que son ciclos periódicos, non están interesados, pero igual hai outras persoas maiores que non están en asociacións e si están interesados. Por lo tanto, vostede de primeira man pode participar en esas reunións e ver o que queren os maiores para facer unha proposta interesante aos servicios sociais, que incluso pode ser tamén eso, axudar aos xubilados a que podan acceder ao cine. Entonces, tal como... Sí. No, jubilaos. Jubilaos, querido Emilio. Entonces, por ejemplo, dito eso, pasamos logo á votación cos términos que expuxen e que acepta o señor Vázquez. Sí, algo? Pois entonces pasamos á votación. Votos a favor desa emenda transaccionada, pois unanimidade. A última das proposicións é da señora San Pedro sobre o apoio ao sector marindustria alimentario da comarca frente ao proxecto de reforma da legislación de costas. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Pois os proxectos de reforma da Lei de Costas e do seu regulamento causan enorme preocupación para o conxunto das actividades económicas que para exercer en condicións aceptables de rentabilidade se sitúan na franxa costeira, fundamentalmente porque necesitan unha localización e unha disposición fundamental relativa á captación de auga do mar. Isto levas a cabo a través de mecanismos de impulsión e saída de auga dispostos na zona que vai desde as súas instalacións ata os puntos de captación e saída baixo da agua.
soterrados, aprobados e adaptados a todas as normativas vixentes na actualidade. O proxecto de reforma do Regulamento de Costas que está elaborando o Ministerio para a Transación Ecolóxica e que polo seu gran calado vai obrigar a reformar igualmente a Lei de Costas preocupa enormemente aos sectores productivos afectados, dado que se pretende introducir unha serie de preceptos novos que amparan algunhas interpretacións moi restrictivas que se estaban a facer da Lei de Costas e se diseminan por todos os seus artigos preceptos moi novos, xenéricos e abstratos que endurecen as exixencias ambientais en claro detrimento das posibilidades de exercicio lexítimo e sostible das actividades ligadas tradicionalmente ao mar de Galicia, que son as que conforman o tecido productivo costeiro da nosa comunidade autónoma en xeral e da nosa comarca en particular. Como exemplo, o borrador do novo regulamento recorta drásticamente a figura da prórroga extraordinaria das concesións de ocupación de dominio público marítimo terrestre, desvirtuando a letra e o espírito co que se creou esta figura na reforma da Lei de Costas do 2013 e que viña precisamente a apoiar as actividades productivas costeiras que ían chegar ao seu termo e de ser desmanteladas, polo tanto, no ano 2018. A clave do debate estriba en que dita lei creou unha figura nova, que deixou sen efecto a limitación do prazo máximo de duración que se establecía na Lei de Costas de 1988, precisamente creando unha prórroga extraordinaria a contar dende a data na que ésta se solicitara, tal e como a lei e o regulamento establecían e siguen establecendo. O que se pretende coa reforma do regulamento é modificar o día de cómputo inicial, atrasando 30 anos atrás, ata o día 1 da concesión en vigor. No mesmo sentido, reforzanse os requisitos necesarios para renovar as concesións e para obter prórrogas das actualmente existentes, pasando dos 4 criterios orientativos ata hoxe vixentes aos 18 que se pretende introducir. E o máis preocupante é que a maioría deses novos requisitos quedan nunha total indefinición, de maneira que se deixa a porta aberta para a arbitrariedade máis absoluta á hora de decidir desde un despacho ministerial a cales das nosas empresas e sectores se lles permite continuar e a cales se expulsa. Sobre unha base tan feble e maximalista, preténdese revisar todas as localizacións actuais na costa que, segundo os informes do Ministerio, poidan non cadrar con eses novos criterios do borrador, algo que pode levar a consecuencias devastadoras para os sectores productivos galegos vinculados á costa e a toda a economía social e pesqueira ao verse potencialmente afectados non só as industrias productivas do país, senón incluso unha enorme cantidade de explotacións asociadas á miticultura, acuicultura de bivalvos e marisqueo, amén de edificacións ou vivendas, entre outras. Por outro lado, que a experiencia destes sectores evidencia que non son actividades en absoluto insostibles desde o punto de vista ambiental. E, de feito, en ningún momento do borrador se afirma que a causa da modificación sexa unha problemática de tipo ambiental, senón únicamente unha decisión conceptual. Isto é, a aposta das autoridades de costas por un litoral libre de actividade productiva, o que suporá, a súa vez, optar por un uso preferentemente recreativo fronte aos usos productivos tradicionalmente vinculados ao mar. Ante esta alarmante situación, para o Concello e a súa comarca, sometemos a pleno a aprobación da seguinte moción: instar ao Goberno do Estado, especialmente ao Ministerio de Transación Ecolóxica, a que recoñeza a realidade da Comunidade Autónoma Galega e da comarca do Barbanza en relación á realidade histórica e socioeconómica do mar, do sector mar-industria, acuicultura e marisqueo que ao longo do último século serve como base fundamental para o desenvolvemento social e económico desta comunidade e que pon en interdito un regulamento absurdo que demostra o claro descoñecemento da realidade social da nosa comarca. Segundo, con carácter previo á aprobación de modificación ningunha, crear unha mesa de análise e negociación cos sectores vinculados ao mar para xerar un acordo que permita que o proxecto do Regulamento Xeral de Costas e a Lei de Costas teña en conta as reivindicacións socioeconómicas do sector do mar de Galicia. Terceiro, negociar e aceptar un acordo para que se teña en conta no dito proxecto e na súa lei, no concernente ao prazo das súas concesións para actividades económicas do complexo mar-industria da comarca, que para o seu indispensable funcionamento deban estar no litoral. Cuarto, dar traslado do presente acordo ao Goberno de España. Bueno, ligna así un pouco xeito apresurado, porque era un pouco longa. Grupos que deseen intervir, señor Ferrán. Creemos que este é un tema que se nos presenta é un tema bastante complexo, non? Porque aquí se está a querer reformar a Lei de Costas e, bueno, dentro das posibilidades que
quen está falando tivo para preparar esta cuestión. Vamos a ver, non vemos moi clara a oportunidade de apoiar esta proposición que presenta o PP. E, bueno, fundamentalmente, e a expectativa do que aquí se comente ou se nos poda argumentar ou convencer, vamos a ver, as concesións administrativas que se conceden en lugares especialmente sensibles e privilexiados e cerca do mar, creemos que teñen que ter unha caducidade razoable, non? E que non se pode hipotecar as concesións por un montón de anos. Entón, deste punto de vista, non sabemos exactamente, ou non sei exactamente cales son os aspectos concretos ao que se refire isto, pero sí que deducimos que o que pide a lei, en principio, o pide a reforma da lei, é que haxa unha limitación das concesións, das prórrogas das concesións, pero que estas limitacións veñan, digamos, que reforce a capacidade que poda ter a administración, as administracións, para exixir os requisitos para que se prorrogue esa concesión e non se den de unha maneira, digamos, pseudo-automática. Ben, nosotros, xenéricamente, e aplicado este caso, estamos en contra de privatizar os beneficios e socializar os costes. Entonces, si se dá unha concesión longa con prórrogas interminables, pode tamén supoñer ao público o interés de todos un custe alto se quer rescatar ou suspender a concesión, non? Por cuestións de lucro cesante ou isto, non? Si creemos que a Administración debe ter ferramentas obxectivas para decidir sobre prórrogas, non prórrogas semiautomáticas, non? E, bueno, por exemplo, aquí se fala de outras cuestións, como que minimizar ou decir que é un criterio puramente subxetivo, por exemplo, o que sería o impacto paisaxístico, pois non creemos que a veces ese é un criterio tan subxetivo, e a veces, a mellor, o impacto paisaxístico pode ser unha razón importante para que algo se sitúe nun lugar non, e se decida situar en un lugar sí e en outro non, non? E entón sí que creemos que en moitos casos sí que pode ter importancia, non? E se fala, e evidentemente, que hai que ter en conta, e nos parece ben ter en conta a especificidade da nosa comunidade en canto que un sector dependiente do mar, correcto, pero a noso entender, e dito con todos os respetos e con todas as limitacións de capacidade que podemos ter para analizar isto máis profundidade, moitas destas reivindicacións ou destas posturas que se manexan ou que se reivindican en esta proposta de emendar a reforma da lei de costas por parte do Partido Popular teñen unha importante coincidencia cas propostas e cos alegacións e cos razonamientos que fai a Asociación Empresarial de Acuicultura de España, chamada APROMAR. Entonces, bueno, a acuicultura é unha actividade interesante, complexa como outras actividades, pero tamén temos que decir que, por exemplo, se critican normas europeas internacionais e entonces que, por exemplo, hai outros sectores tamén da nosa pesca, de pesca artesanal, que é moi sustentable, que ten que respetar e acatar normas da Comunidade Europea, como non se obliga a ser de outra maneira, e en algúns casos a pesca artesanal está reclamando que hai normas que son inxustas e son, digamos, exageradamente escrupulosas a hora de pedirlle requisitos que lle costa moito traballo de cumplir. Entón, hai que mirar de facer un compendio entre todo, e entón sí que, bueno, nosotros tampouco creemos que se poida, non sei se esa intención ou non, pero como tampouco tuvemos ocasión de tratar este tema máis digamos, en un ambiente que permitira máis coloquial, que permitira un intercambio de opinións ao respecto desto, pois nosotros nos vamos ver, se non se nos convence de outra cousa, se non convence quen fala de outra cousa, non nos convence en términos xenéricos esta proposición. E nada, con todos os respetos dito isto, por suposto. Gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, este tema xa foi debatido
aquí en Galiza, no Parlamento, en abril e en maio, curiosamente, antes de que houbera eleccións. Desde entón estuvo o tema calado, ata agora que volve a haber eleccións. E pareceme que é unha moción moi demagóxica. Vostedes saben que, cando se falou desto no Parlamento de Galiza, se falaba da reforma do Regulamento Xeral de Costas. E nós, o grupo do BNG nese Parlamento, pois non compartíamos as maneiras que tivera o Goberno do Estado, porque quería facer este regulamento por un trámite de vía de urxencia, non? E nós sempre dixemos que queríamos pois a máxima transparencia, as máximas garantías e, sobre todo, a transparencia, non? Que pasa? Que en esta moción, vostedes agora, a diferencia de cando se falaba da reforma do Regulamento Xeral de Costas, introducen a Lei de Costas. E claro, agora, ao falar da Lei de Costas, nós pensamos que o verdadeiro motivo desta proposta é a defensa dos intereses particulares, en concreto de Ence, diante do que é o interés xeral que defendemos nós, que creemos que é o interés de todos os cidadáns, non? Porque vostedes aquí, por exemplo, falan, na exposición de motivos, falan da miticultura, o sea, o cultivo do mexillón. Pero vostedes saben perfectamente que o cultivo do mexillón, as bateas, os parques de cultivo, non dependen da Lei de Costas. A Lei de Costas non lle fai nada. Eso depende da Xunta de Galicia. Depende, concretamente, da Lei de Aquicultura que quixo aprobar o goberno do Partido Popular, que tivo un grande rechazo social da xente, máis das cofradías, produtores, etc., e que desde entón o goberno da Xunta do señor Feijóo meteu nun caixón e non sabemos nada dela. Pero o que si sabemos é que non a desbotou definitivamente, simplemente a ten ali e creemos que en algún momento a quitará. Claro, a ver, o peligro para nós non é a Lei de Costas. O peligro para nós é a situación de contaminación que teñen as rías por vertidos urbanos, por vertidos industriais, que son os que realmente degradan a calidade das augas das nosas rías. E casos desos temos moitos. Obras que modifican os cauces dos ríos, por exemplo, os encoros, o encoro de Caldas de Reis. Proxectos de explotacións mineiras, como é o caso de Pino, Touro, Sanfins, na ría de Noia, que pensamos nós, e pensa tamén unha parte importantísima, quizá a máis grande do sector, que son verdadeiras bombas de relojería para as nosas rías, para a ría da Arousa e para a ría de Noia. Polo tanto, claro, vostedes falan da prórroga extraordinaria, claro, pero é que a ameaza para nós son 60 anos máis de Ence. E para a ría de Pontevedra é unha amenaza, e para a cidade de Pontevedra tamén. Esa é a amenaza para nós, non é a Lei de Costas. E por outra parte, mire, vou dicir unha cousa. Vostedes están falando de unha lei de costas, dun regulamento que é un borrador que non coñecemos, que o está facendo un suposto goberno en funcións, que non sabemos como vai a acabar isto, verdad? Que por outra parte, este goberno ahora está en cuestión, vamos a ir unhas eleccións, vostedes xa parece que dan por feito que vai a seguir sendo o mismo. Non teñen confianza en que poden ganar as eleccións e que poden cambiar a Lei de Costas, porque calquer goberno que chegue, calquer maioría que chegue, pode votar afora todo o borrador, toda a lei, todo isto está todo sin aprobar. É que non sabemos nada, estamos falando un pouco sobre fume. Por eso eu digo que isto me parece que é unha proposición moi demagóxica. Nos agardamos que despois das eleccións seguramente se tratará o tema
E agardamos e desexamos que en ese congreso habrá diputados do Bloque Nacionalista Galego que van a falar e a defender os nosos intereses como galegos e galegas. Por lo tanto, nós imos a votar en contra desta proposición. Moitas gracias e máis nada. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, señora San Pedro, o proxecto de reforma que vostede relata sobre o regulamento da Lei de Costas é, como vostede di, un borrador, nada máis. O contido da proposición é sencillamente arbitrario, por non decir ou mencionar outro vocábulo. Cite unha empresa a que se lle comunicou que iba a ser desmantelada a súa actividade. Aporte algunha prueba. Consideramos que é un rumor malintencionado ou é con fins totalmente electoralistas. Aí temos a campaña electoral ao lado. Con respecto á necesidade da captación de auga de mar polas empresas, pois mire, eso temos que contemplalo no proxecto do polígono industrial de Ribeira, porque todas as empresas que ali se van a instalar, ou a maioría, van a usar auga do mar para procesar as pescaderías e manufacturas. Imos a votar en contra. Solo nego esa última aseveración, señor Vilas. Primeiro, sabe vostede cales son as empresas que van a instalarse ali, pero a maioría dos que os solicitaron ningunha. Hasta o día de hoxe tería que utilizar agua do mar. Eu non sei se están relacionadas co sector, eu lle digo que a relación de empresas que me dou a Asociación de Empresarios, ningunha ten que ver co que vostede acaba de decir agora aquí. Non, vale, pero dixo unha aseveración que é por non alterar e preocupar ao vecindario. Polo PBBI, señora Pou. Gracias, señor alcalde. Ben, señora San Pedro, estamos ante unha moción que evidentemente nas súas peticións concordamos ca preocupación que teñen dende o Partido Popular de que se recoñeza esa realidade da comunidade autónoma galega e de toda a comarca do Barbanza en relación coa realidade histórica e socioeconómica. Sabemos todos que aquí pois a actividade está íntimamente e fortemente ligada ao mar e que hai esas industrias moi próximas a esas zonas de costa. Pero tamén sabemos, como ben xa se dixo aquí por parte de outros voceiros, pois que esta moción en este momento debe ser simple, pura e llanamente un oportunismo político de intentar facer propaganda electoral e barullo. Vale. Dito isto, por parte do Partido Barbanza Independiente, que non temos vinculacións con eses grandes partidos da política estatal, o que queremos é que se teñan en conta os intereses e o territorio productivo de Galicia, pero que se teña en conta tamén esa realidade, porque aquí no Concello de Ribeira temos esa zona dos areeiros, esa zona de Castiñeiras, esas vivendas que están feitas aí dende fai moitísimos anos e siguen estando afectados e tendo problemas con costas. E como pasa aí, pois pasa en moitos outros sitios, que cando queren ir a facer actuacións tan básicas como é simplemente un cambio de tellado para simplemente que impermeabilizar, teñense que eternizar esperando eses trámites e esas autorizacións. E iso é o que é absurdo en este país. É absurdo que, por unha parte, vostedes intenten facer propaganda política, é absurdo que nos chegue o Partido Socialista e que con esas medidas legislativas veña a desmantelar industrias productivas de un peso importantísimo a nivel económico en Galicia. E, señor Vilas, usted ve que os propios do seu partido están facendo un chamamento a nivel da política estatal para que se apoie a esas empresas e que non se desmantele ese tecido productivo. Bueno, pois, que quere que lle diga? Non lle vamos a apoiar a moción, pero non porque non concordemos, simplemente porque non estamos para apoiar oportunismos políticos nin temas electorales. Mais nada, moitas gracias. Señora San Pedro, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois o que traemos hoxe aquí a debate implica unha situación moi grave para Galicia.
e o que queremos con esta moción é denunciar a actuación que se está levando a cabo dende o Goberno Central, que de xeito totalmente arbitrario, como ben se dixo por aquí, e sen facer moito ruído, está levando a cabo a modificación urxente, como dixo o compañeiro Covas, que era o que non lle gustaba a él de xeito urxente, do regulamento de costas. Estamos ante unha manobra do Goberno do Estado coa que tenta vestir e dar amparo legal a decisións como a de allanarse nos procedementos abertos en relación á prórroga da concesión de ENCE, sen ter pouco máis que unha base legal. Unha prórroga que compre lembrar que foi concedida en 2016 e que contaba co amparo legal do artigo segundo a Lei de Costas e con todos os informes necesarios e avais medioambientais. Pero o que está facendo este Goberno é unha interpretación interesada da normativa de costas coa que a toda velocidade tenta dar cobertura xurídica a unha decisión totalmente inxustificada. Os trámites desta modificación leváronse a cabo de costas ás comunidades autónomas, é dicir, pola porta de atrás e polo trámite de urxencia, dando, neste caso, á Xunta só 7 días hábiles para presentar alegacións e 10 días naturais de exposición pública cando a lei marca que deben ser 15 hábiles e non 10 naturais. Con isto, refórzase a idea de que esta manobra levada a cabo dende un despacho en Madrid crea unha auténtica inseguridade xurídica, xa que os afectados, que en Galicia se calcula que sexan uns 5.000, están a expensas de cambios arbitrarios na legislación que poidan poñer en risgo a súa actividade. Entendemos que a modificación en trámite resulta contraria á Lei 2/2013, ao pretender que o prazo concesional extraordinario establecido en 75 anos deberá contabilizarse dende a data inicial da concesión e non dende que foi tramitada a renovación. Ademais, non interpreta correctamente o ditame do Consello de Estado nin a sentenza do Tribunal Constitucional sobre esa Lei 2/2013. Implica tamén un cambio arbitrario á seguridade xurídica no criterio legal que viña mantendo ata agora o Executivo Central. Este capricho do goberno do señor Sánchez pois pon en perigo e xera inseguridade a moitas empresas que traballan no día a día en Galicia e, ademais, na nosa comarca, no ámbito do dominio público terrestre. Estamos a falar de conserveiras, de confradías, de bateas, de depuradoras, pero tamén de equipamentos como poden ser colexios ou hotéis que se atopen pois en esa zona. A pesar das trabas que dende a Consellería do Mar que se puxeron, pois dende a Consellería do Mar presentaronse alegacións en tempo récord e se está a informar aos afectados que se atopan nunha situación de desamparo. Nós confiamos no bo facer das conselleiras que se impliquen pois da man dos concellos, como xa se adiantaron a decir, para defender os intereses dos galegos e os intereses dos ribeirenses, que son quenes hoxe temos máis preto. Eu tamén me encarguei de falar con patróns maiores das cofradías cercanas e a min personalmente me mostraron unha gran preocupación. Penso que non é momento para experimentos á presa e correndo e a golpe de decreto. Vistos os últimos datos da EPA esta mesma semana, ou a semana pasada, finais da semana pasada, penso que o Goberno de España non está en disposición de poñer en risco máis postos de traballo, porque vamos costa abaixo e sen frenos. Bueno, pois vamos a votar, ainda que eu entendo, evidentemente, que é un defensa ao noso sector pesqueiro, que é unha defensa ao noso sector do mar, que o que se pide a calquer goberno que este en Madrid agora ou dentro dun mes pode ser o mesmo ou outro, é que respete a realidade galega, que antes de calquera aprobación se cree unha mesa de análisis e de diálogo para, evidentemente, chegar a un acordo, e que as prórrogas non sean desde o momento inicial. Vostedes verán se iso é oportunista, non é oportunista, ou é lóxico ou non é lóxico. O único que creo é que hai tamén unha parte de concelleiros que, como antes decía, vino un rayo e le borró la memoria e me recuerda aquella película de Schwarzenegger de la realidad virtual, que uno no tiene pasado, que uno no se acuerda absolutamente nada de su vida anterior y que se crean una vida nueva, que en este caso la vida nueva lo ha convertido en anti-PP en todo lo que el PP
traiga alá cada un ca súa conciencia, ca súa responsabilidade, e, lóxicamente, respetamos absolutamente todas e cada un de as opinións que se expoñen neste pleno. Dito eso, pasamos a votar a moción. Votos a favor da mesma. Non te confundas, Luís. 9. Casi te tiñamos convencido. Votos en contra. 11. Non queda aprobada a proposta da señora San Pedro. Dito eso, saben que o seguinte punto é a dación de contas da decreto da alcaldía, que teñen no seu dispor o informe de morosidade, que sigue nos termos que habitualmente vimos aprobando de 24 días, o cual xa é unha recurrente, eu creo que do bo traballo bo facer que se ven realizando desde a intervención municipal e que tamén ven a dar pois conta da boa saúde económica deste concello. Mocións de urxencia non existen. Non, entendín o señor... Perdón. É o proxecto do POS que, como ben saben, sí, ademais eu tiña comunicado a todos os grupos. Como ben saben, a Diputación non considerou que a obra das beiras rúas, da ampliación da carretera que iba a Valteiro fora autorizable. Contestaron pois que, sendo competencia deles, xa o incluirán en algún plan si é menester. E, polo tanto, o que se propón é outra obra de características similares na mesma parroquia, que é unha obra financieramente sostible, que son as beiras rúas do tramo Gándara-Oleiros hasta o final da parroquia, é dicir, o único tramo que queda nas carreteras general sin beiras rúas. É simplemente decir que tamén estou gestionando aí un tramiño que iría no que son as beiras rúas que van cara ao hospital. Hai un tramo donde discurría, digamos, a carretera que está cortado. Intentarei pois que nos aproben o poder unilo. Os grupos que deseen... primeiro vamos a votar a urgencia, se lle parece, e despois os grupos poden intervir. Se lle parece, votos a favor da urgencia, pois unanimidade. Entonces, ahora os grupos que deseen intervir. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, me gustaría saber se vai a ser as dúas marches ou solo a unha. No, totalmente non está. Bueno, vistos os informes técnicos, así como o comunicado da Deputación da Coruña, de que estudiará a inclusión da actuación entre o campo de fútbol de Oleiros e Valteiro, unha petición realizada por este grupo municipal, imos a votar a favor do cambio do proxecto de beiras rúas na mesma parroquia de Oleiros. Gracias. Só unha pregunta, señor Vilas, que é a parte, é dicir, polo outro lado está toda enteira. Chegouse hasta o final da última casa. Referíase a iso? Vai hasta a última, digamos, a última vivienda que se sirve, porque a partir de aí quedan uns metros para chegar a Carballosa e tampouco hai aceras. Quero decir que o que se fai é dar servicio ao tramo onde pasa a xente. E o que si tiñamos que intentar chegar é polo outro tramo, cando se poda, a unir cas de Carballosa. Pero iso xa é unha cuestión diferente, ver se é a prioridade ou non do Oleiros despois ese outro tramo. Vale, pero entonces, señor Mariño, te palabra. Nada, señor alcalde, a mí me entraba ahora una duda. Tal como en la documentación está el mapa, entiendo que es dirección por todo son el margen izquierdo, ¿no? Porque el derecho yo entiendo que está todo listo y aún no sé si hace mucho que sabía, ese margen está todo arreglado. Hasta el límite con por todo son, ¿no? Nosotros más del límite no vamos a hacer. Hasta viviendas. Vamos a ver, como di o señor Mariño, máis que en esquerdo, desde prácticamente enfrente de Amicos, por decirlo, donde vive un exconcellal que foi
bueno, que traballa en Viacua máis ou menos por entendernos ao acabar, eu creo que ali xa non hai, sería ese tramo, e polo outro lado que di Mariño, o señor Mariño, dá servicio a todas as necesidades dali, o que non chega é hasta Porto do Son, porque despois xa non hai ningunha vivienda, nin hai nada, non é un tramo de circulación. Entonces agora os cartos chegan para acabar ese tramo e despois, bueno, sabe que a miña intención é ir facendo absolutamente todos os tramos de seguridade vial, que dá o de Salmón, que é importante en esa parroquia, e que dá ese tramo para poder chegar ao hospital. Entonces, se lle parece, votamos a proposta, votos a favor da mesma, pois tamén hai unanimidade. Pasamos entonces aos rogos e preguntas. É un rogo da señora Rial Fernández, que me fala de un aparcamiento exprés frente á Sociedade Fillos de Palmeira e a instalación dun contenedor de plásticos, contenedor amarillo, nun lugar anexo á zona exprés debido á necesidade. Bueno, nós vamos a estudiar efectivamente a mellora do aparcamiento exprés en aquela zona, non sei exactamente en que parte pode ser, tamén o que é o depósito de plástico, que en principio pois parece que o lugar que nos comentan é o máis cercano ao Bar Vilar, non? Se non teño mal entendido, non? O señor Vilas Álvarez tamén fai o que é un rogo, que é a Consellería de Seguridade Vial e Urbanismo, que se aplique a reforma da DXT de xeito inmediato en todo o casco urbano de Ribeira, nas rúas do municipio que teñen un solo carril, donde o Concello considera oportuno, na rúa Castelao Aguiño, ca colocación de o que está pedindo o señor Vilas é que no término municipal o límite de velocidade sea 30. Eu creo que iso, no momento que teñamos a posibilidade no núcleo urbano, sí, eu creo que xa, se non me equivoco, hai unha solicitud no seu momento que todavía non está cumplida, que, se non me equivoco, era da señora Pose, que era precisamente eso. O que temos pensado é poñer nas 5 entradas o límite municipal 30 por hora. En Aguiño, pois se estudiará, eu creo que con 20 en Aguiño si lográramos, non 30. Que foran a 50, eu creo que era o gran éxito, bueno, entonces non sei se 30, algún non lle iba a chegar o sueldo do mes o día que estuvera ao radar, pero en principio eu me compromeso tamén a estudialo, pero xa digo, se en Aguiño lográramos que a elevación dos pasos non superaran en Rúa Castelao, na Francisco Lorenzo, a velocidade legalmente permitida, creo que era un gran éxito. O señor Vilas tamén me pide que uns desperfectos que hai nas barandillas do Carreiro e outros, que se lle dé conta das eivas. Eu paseille absolutamente todas as eivas que había en Porto no Concello con o que foi fotografía de todas elas. Sei que están estudiando, que están cambiando algunhas cousas, como antes lle decía, e lle volverei a remitir estas do Carreiro. Sí. Que se rompan ou se... En todo caso, hasta non me importaría facelo nós, pero hasta temos ao Ferreiro de vacacións. Un ruego que nós estamos de acordo, que é da señora Rial tamén, que é dirigirse a Correos para que volva a poñer os buzóns que toda a vida serviron en moitos lugares. En concreto, en Ribeira, creo que queda un, que non sei se vostede fai mención ou non, que hai no Malecón, o outro cada... De Fontao, aí tan alá, eu decía no casco urbano, tan alá, xa non son capaz de dicirlle, pero había un diante do Banco de Bilbao, había outro diante de Llobo, na panadería, había outro aquí no centro, todos esos se eliminaron. Entonces, bueno, se algún poden repoñer, polo menos que non quede polo escrito do Concello. Sei que Correos, como ben sabe, non está pola labor. E o señor Vilas que nos piden que limpemos os ríos. Algún estamos limpando, o problema que temos é as autorizacións de augas de Galicia. O que son
aos troncos, todo eso que veñen, estamos intentando sacalos de todos os lugares, o que é meternos nos ríos, pois temos bastante dificultad. Fala tamén da canalización de Rosalía de Castro, bueno, lle direi a Viacua que mire a ver si en estos momentos temos algún problema, que así o faga. O señor Ferrón, por último, que fala da EDAR, que me pregunta si teño conocimiento da persistencia na actualidade de molestias non asumibles tanto ao longo das conducións como nas eufemísticamente chamadas estación de bombeo. Bueno, non entendo de eufemísticamente as estación de bombeo porque son estacións de bombeo. A partir de aí eu lle digo que non teño conocimiento de ningún tipo de, en este caso, de esa persistencia das molestias non asumibles. Non sei se efectivamente non me pasaron as queixas, se é que as hubo, da policía local, si que non teño conocimiento de que me pasara ninguna. Intentarei mirar estes días se efectivamente chegou algunha queixa, pero a súa pregunta é se eu teño conocimiento, e digolle que eu non teño conocimiento. Cando ten previsto a alcaldía dispoñer dos resultados dunha auditoría externa? Bueno, o que si conseguimos, tal como aprobou este pleno, é que a Xunta xa está ca súa auditoría externa. Sabe que é un paso previo para que o Concello pudera acoller esa infraestructura, é que a Xunta a reciba pois considerando que cumple con todas as exixencias, mesmo que este pleno aprobou. Unha vez que teñamos a da Xunta, o Concello, sin duda, pois vai a contratar tamén o que é un informe externo. Me pregunta se a alcaldía ten a precaución adicional de contratar os servicios dunha auditoría cunha empresa independente, solvente e potencialmente non contaminada. Home, supoño que así é porque en estes momentos non sei a quen lle interesa contaminar, é dicir, a Xunta non lle interesa coller unha cousa que este mal e a nós moitísimo menos, para iso que acolla a Xunta ou que siga o Estado. Por lo tanto, bueno, vamos a intentar que ao 1000 esa infraestructura este correcta antes de que o Concello adquira. Hoxe chegaron unha serie de rogos de o BNG que por parte da Policía Local se extrema o control do acceso a parque das mascotas, que se poñan nos parques infantiles no que falte a cartelería sobre a presencia de mascotas e que os servicios de limpeza presten atención preferente aos parques infantís. Así se intentará. Tamén que se reparen as deficiencias de limpeza e mobiliario e que o mantenimiento da plaza se teña presente na programación dos servicios de xardinería e limpeza. Se está referindo ao que é na Amarella. Bueno, eu creo que na Amarella tan pronto podamos en esa plaza hai que facer unha actuación integral máis importante, non? O resto, efectivamente, a señora Pereira o dixo en moitísimas ocasións, nós temos un problema. Eu estaría de acordo con moitísimas das propostas que vostedes fan, pero, sinceramente, as dúas prioritarias para min en este Concello son os mantenimientos, tanto en parques e xardíns como en obras, e, polo tanto, creo que teríamos que facer un esfuerzo e aprobar en presupuestos antes que calquera outra proposta, sabendo os fondos do Concello, ou que, sin falta, se incrementaran estas plantillas, aunque sea de xeito temporal, como permite a lei en aquelas épocas que máis demanda temos, tanto a Brigada de Obras como a xardinería. O señor Vázquez Covas solicita que as plazas existentes na Plaza Heroínas de Sálvora sean reconvertidas en zona hora cas mesmas características que as existen no resto da cidade. Da súa proposta vamos a dar traslado á Policía Local e se o considera, pois, efectivamente, toda parte delas así se fará. Pero, como antes lle decía, e sendo o noso criterio escoitar á Policía Local, así faceremos. E do mesmo lle facerei comunicado. Pide tamén que se proceda a reparar a valla rota polo peligro que represente no campo da Tasca en Aguiño. Tan pronto chegue o ferreiro, será enviado a arreglar se é que continúa. Por último, tamén que o centro da raqueta sea rotulado cun novo sistema de máis de durabilidade
xa lle digo, se chegan os cartos así se fará, senón nas prioridades veremos se hai outra. Entendo que algunha cuestión se poderá facer cando menos sacar a rotulación actual. Dito eso, non hai máis asuntos que tratar e levantamos a sesión plena.